Hola, moi boas pingas, moi boa xente que está aquí a piques de comenzar a gala de ensaya. Ya estamos a unos minutiños para empezar, ¿eh? Queda media oriña. Vale, imos estar aquí dende as 7 ata 7:30 que comece oficialmente a gala. E nada, imos estar aquí dúas persoas que temos moitas ganas de ver como vai a tarde de hoxe. Eu son Cris. Eu son José. Vale, bueno, presentámonos un pouquiño, despois contámonos contábamos cousiñas aí de ensayo. Quen eres, Cris? Quen eres? Cuéntanos. Pois nada, dicir que son pinga de ensaya dende os comezos. E nada, con moitas ganas de estar aquí hoxe vendo como termina, como culmina isto. Que nervios, Qué emocionante, Están as pingas, estamos aquí todos nerviosos. Bueno, y ya os nominados, ¿cómo estarán los pobres que están ahí mirándonos ahora mismo desde aquí? Estamos viendo cómo están falando, pero están todos nerviosos. Sí, aparte foi un día moi chulo, levan toda a mañá aquí, facendo un pouco comunidade e tal, e bueno, ahora están xa en grupiños, é moi guai, foi unha mañá moi chula. Sí, a verdade es que sí, non nos podemos queixar. Pois, quen eres ti, Jorge? Bueno, moitas gracias. Eu sou Jorge, o primeiro de todo que sou de San Lorenzo del Escorial, entón veréis que o meu galego é un pouco atrofiado. Pero é de admirar. Pero estás aquí presentando a gala. Efectivamente, aprendiendo un pouco a pouco, vamos a ver como va a noite. Bueno, eu penso que de aquí podo salir con un celga, non? Pois mínimo, celga 4 mínimo. Claro. O sea, despois de pasar todo este rato que estivemos aquí, xa vamos. O bonito de ensaya, ademais, es que os soños poden facerse realidade. E hoxe vamos a ver a unha persoa que va a chevarse unha das maiores, o maior. A bolsa máis grande ata agora de ensaya, que son xa 10.000 euros. 10.000 euros para un proxecto de vida, É maravilloso, maravilloso. Esta é a quinta bolsa que será de ensaya, a terceira gala que se presenta, e hoxe, bueno, pois nada, a ver que pasa. He estado preguntando aí un poquinho a xente, bueno, como ves a gala? E din que va a estar moi chula, así que a verdade... Sí. Esperemos que estéis con nos durante este poquito tempo. Aí, seguro que estáis vendo ahora no YouTube. Estar con nos un ratito coñeciendo. Vamos a conocer ahora as nominados. E tamén vamos a falar un pouco coa xente que está por aquí, por la zona, pingas, non pingas. Veremos a ver que temos aquí, a ver quen se atreve, ¿no? Tamén. E ademais, a xente que estades na casa, tedes un chat no que podedes comentar e, bueno, pues, interactuar un pouco con nós, porque tamén, en algún momento, penso que se pode ler os comentarios e queda guai. Queda moi guai. Creo que me estou escoitando como na retransmisión de YouTube, pero... Mira, que chulo. Sí, bueno, tamén vamos a decir unha cosa. Si non eres pinga aínda, por favor, fazte pinga. Únete a la comunidade. Son solo 60 euros por agora. Son 60 euros ao ano que poden axudar a unha persoa a realizar su proxecto de vida. A un xoven que, a mí es que me chena o corazón, ¿no? Está moi guai. Así que, bueno, hoxe a gala tamén irá un pouco de convencer a esas persoas para que se animen a estar dentro deste movimento, que é moi guai. E nada, que a xente que estades na casa, quedadevos a ver toda a gala, porque vai haber sorpresas, vai haber algunha aparición estelar, eu non digo nada. Ai, eu non sei deso, Sí, quedadevos a ver. Vais ver que va a estar moi guai. Perfecto, pues eu te diría, Cris, queres ir a buscar a unha persoa por aquí? Mira, por exemplo, vou buscar a alguén que, non sei, que me sexa coñecido ou familiar. Venga, perfecto, vea por él. Bueno, estamos aquí con moita xente e vamos a ver, bueno, o xurado de ensaya deste ano. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien, muy bien, a verdade que un luxo estar aquí. Sí, como ves a xente? Bueno, a verdade foi unha maravilla compartir todo este ratiño con elas, con eles, e bueno, hai nervios, nótanse que hai algúns nervios, pero bueno, nada, disfrutando de poder pasar un ratiño xuntos, coñecerse todos un poquinho mellor, e nada, para eso estamos aquí, básicamente. Queríamos preguntarche, como foi esa votación para elexir a persoa finalista? Foi fácil, foi difícil, foi...
Como foi? Bueno, foi complicado. Todos os años é complicado. A verdade é que, bueno, é unha mágoa, non? Para nós, ao final, quedarnos cunha persoa, porque creemos que son as 8 persoas as que teñen que gañar, non? O noso obxectivo final é apoiar a todas as persoas que se presentan, porque todas teñen un potencial enorme, e bueno, camiñaremos na dirección de poder apoiar a máis persoas, non? Cada vez. Este ano tocou votar a unha persoa únicamente outra vez, é duro, pero bueno, é un duelo que hai que pasar, non? Nese momento. E que non é iso como que gane a mellor, non. É como, bueno, pois hai que elegir ás veces que queríamos dar a beca a todas as que se presentan, non? Básicamente iso, sí, o sea, se por nos fora lle daríamos cartos a todo o mundo para poder impulsar as súas trayectorias, porque todas teñen un potencial enorme, todas realmente se merecen levar a bolsa. Pero bueno, vamos pouco a pouco facendo o que se pode. Última pregunta, cantas participaciones foron este ano? Bueno, preto de 100, foron 90 largas. Sí. Madriña, eso son moitas vidas, Son moitas vidas, sí. E pouco a pouco conseguiremos, bueno, que a comunidade vaya crecendo para poder apoiar a moitas máis persoas. Sí. Perfecto. Moitísimas gracias, Brais, por estar con nós, que o pases moi ben. E logo vemos o final, a ver que habéis decidido, o xurado. Maravilloso. Venga, graciñas. Vou buscar agora a unha que teño ollo botado. Sí, e mentras tanto tamén vou a dir que aos finalistas que non consiguen a bolsa en Salla non se quedan tirados na rúa, tamén son persoas que a comunidade quere axudar. Entón o que facemos es darles un pouco de ideas, proxectos, falamos con eles e axudámosles a tamén chegar a conseguir esos proxectos, ao mellor sin os cartos, pero bueno, tamén con a axuda da comunidade, que é o bonito. Bueno, a última pinga, a última ganadora da bolsa en Salla. Hello. Jorge, hello. ¿Cómo estás? Pues moi nervioso, pero moi contento de estar aquí. E vos, que tal? Estamos todas no mesmo barco, así que moi ben. Eu tamén, nerviosa, pero moi contenta de estar aquí. Bueno, a primeira pregunta es, como te ves un ano despois? Pois mira, a verdade que hoxe moito máis tranquila que fai un ano. Ou seja, comentaba agora con Javi e decía, Outra cousa, estás moito máis tranquila e bueno, moi contenta de estar aquí vendo a toda a comunidade, disfrutando un pouco, poñendo en común, vendo os proxectos deste ano que o sea, é impresionante que cada ano un ano máis van xurdindo iniciativas e ideas moi guais de xente que está facendo cousas que realmente impactan moito a nivel galego, así que moi contenta. Wow. E como claro, eu pregúntome, estás aquí despois de un ano, o ano pasado gañaste, que te sentiste? Que sentiste e que recomendarías aos nominados desta gala de hoxe? Bueno, eu decía antes a Mariluz un pouco de coña que non beban moita auga. De verdade, Sona ridículo, pero de verdad creo que é unha boa recomendación para calquera que este aquí hoxe, que non beban moita auga e, bueno, o sea, que disfruten, que compartan ca comunidade, co resto de compañeiras. Creo que é un espazo guai, non? É un momento que temos ao longo do ano de poder compartir entre todas, entón, pois que disfruten. Eres pinga? Sí, ahora sí. Imaginaste. Bueno, no, estoy pensando aquí, ¿no? Que bueno, todo puede ser. No, home, claro, no. No pasa nada, podes non ser pinga, que te iba a preguntar si queredes facerte pinga, pero maravilla. No, pero mira, aproveitamos e metemos a cuña publicitaria. Por favor, spam. Por favor, spam, ou seja, pouco a pouco, pinga, sei que vai chover. Convence a alguén para que se A faga todas. pinga, no sé, El xeral. a xente que está na casa. E tamén a xente que nos sigue no YouTube, claro, na gala, por que é importante facerse pinga? Que para ti ser pinga? Ou seja, para min, claro, o sea, nós fomos gañadoras dunhas bolsas de Ensalla, entón para nós realmente pues, foi un apoio, un recoñecemento, un impulso para seguir cara adiante, para seguir traballando, non? Sempre, bueno, comentaba antes con Adri, que tamén foi gañador, realmente o mundo está sendo últimamente un lugar bastante hostil a moitos niveis. Entón creo que iniciativas como esta, que ao final non deixan de ser micromecenazgo, para moita xente pode ser complicado, non? Ao final son 60 euros anuais, según que persoa, pues, pode non ser doado, pero creo que sí que esta sensación de comunidade, non? De poder ser partícipe de algo e apoiar proxectos, teñen moito impacto e bueno, o sea, podes axudar a
a proxectos como o meu, como o de Adra, como o de Nuria, o sea, ao final é unha axuda que se agradece e que se celebra tamén, ou seja, que calquera Mensaxe máis claro? eu avante, todo o mundo a facerse pinga. Moitas gracias. Maravilla, bueno, pues moitísimas gracias por estar con nos esta noite aquí en el Presteo, ¿no? Disfrutade vos tamén. A ver a quen liades. Bueno, madriña. Graciñas. Chao. Pois vou, agora creo, penso xa, mira, sí, que te parece se vou collendo algunha finalista para que se vaya chegando aquí nos conte un pouquiño como está vivindo o día, ¿sí? Venga, sí, eu teño aquí as preguntas, si queres si vamos a buscar alguna, las estamos viendo por aquí. Que salen grupiños por aí, pero eu penso que sí. A xente que nos estáis escoitando, toda a xente que está aquí na gala está alrededor da cámara falando. Non se queren poñer aquí diante, pero porque Les da, miran así a retaíla un poquillo con o ollo. Pero aí xa, mira, no día de hoxe contamos cunhas 108 persoas, máis ou menos. Eu penso que está casi toda a maioría aquí. Así que, bueno, estamos na nave de Miradeo, pois estamos ahora mesmo unhas 80 persoas, todas apoyando esta causa de Ensaya. Ai, a primeira. Ponte por aquí, se quede. Presidente por no medio, sí. ¿Qué tal, Belén? Muy nerviosa, ¿verdad? Sí. Sí, muy nerviosa. Bueno, normal. Pero contenta, emocionada. Sí. Que tal levas o día, o tempo que estiveches aquí? A verdad que é moi guai, axuda moito a liberar nervios, coñecerse, facer un pouco de red, empatizar con como estamos hoxe, que ainda que parece así moi familiar, estades aquí montando un plató impresionante, uns medios increíbles, o sea que, bueno, estar así todos xuntos axuda a estar máis tranquilas. Ti, además, tes un proxecto que é sobre os colores, a naturaleza, a botánica. Queres crear un libro que es precioso. Bueno, Atlas da Cor Galega, ¿no? Antes de contarlo. Súper bonito, me encanta. y queremos que preguntar dúas cosas. Una é de que color ves o mundo hoxe. O sea, que esas coscores e tal. A ver, claro, unha pregunta un pouco complicada, Ai. O mundo en xeral vese un pouco negro, pero bueno, se tería que definir o mundo como cor vegetal, a verdad que diría que a cor predominante é o amarelo. A pesar, sí, non é o verde, porque o verde é un color moi inestable, que se vai moi rápido, e a cor mayoritaria das plantas, o que teñen por dentro, digamos, é a cor amarela, que aparte é a miña cor favorita dende que son pequena, porque é a cor do sol, e, bueno, diría que é dese color. Mira, é outra pregunta máis que E outra pregunta, tes algún lugar en Galicia que te inspire? Xa que queres facer un atlas da cor galega e tal, algún lugar que digas, pois, este lugar éncheme de cor a min? Sí, a ver, eu teño especial cariño co Ourel, sobre todo porque meu irmán vive ali, ten un proxecto moi chulo tamén ali, me gustaría que parte do Atlas pois recoller mostras ali, facer unha ruta da cor, que tamén me gustaría planificar unha ruta de sendeirismo para identificar especies e recoletalas, e penso que parte igual do proxecto pode leválo a cabo no Courel. Sí. Encántame. Moitísimas gracias por todo, Belén. Moita suerte e que disfrutes, que é o máis importante. Graciñas, Belén. Hasta logo. Bueno, aquí Belén. Vamos a ver. Ai, mira, xa temos a outra persoa por aí preparada. Venga, y qué bonito también que aprendemos novas cosas, ¿no? Os colores. Eu non sabía que o verde era o color que se va rápido. Bueno, alguén do meu pobo. Sí, de Pontevedra. Efectivamente, Pontevedra. Donde vivimos. Das aforas de Pontevedra, onde vivimos. Sí. Bueno, Elena, vale, co seu proxecto As mans que fan perdurar Galicia. Que chulo. Gracias. ¿Cómo estás? ¿Qué tal te sientes, Elena? Síntome un pouco sobreestimulada agora mesmo. Como hai moitísimas cousas pasando a vez. Hai moitos focos, hai moita xente, pero hai como, non sei, un espazo que agora mesmo ten unha enerxía tan guai de, non sei, como de bo rollo, de xente que quere saber máis, estamos todos como, e cada teu proxecto, ti que faz, e ti que tal, non sei, é moi guai, é como un ambiente moi familiar agora mesmo, sinto como de campamento un pouco. La mira, todos somos amigos. Al menos estas horas que estivemos aquí. Sí, no, é como un ambiente moi de campamento, creo, eso é guai. Estou moi a gusto.
teníamos una pregunta máis para ti sobre a fotografía, que es tu oficio, que es lo que mejor se te da o lo que amas, digámoslo así. Si pudieras preservar na túa fotografía un oficio, cal sería e por qué? Wow. A ver, preguntarme... Venimos con cousas un pouco complicadas. Claro, preguntarme iso tendo en conta que quero facer un proxecto sobre oficios que se están perdendo, jodido. Quen queres máis, a mamá ou a papá? Ai, complicado. Pero ninguén te escoita. Non tens que elexir, porque nos amamos todo. Vale, eu, mira, por no mes do ano no que estamos, eu, os artesáns que pintan as máscaras de Entroido. Sí? Sí, que quedan 2 semanas para Entroido. Estas máscaras que son diferentes en cada vila, e de repente ves fotos antiguas do que pasaba nunha vila que xa non existe, algo así, porque algún artesán que facía non puido continualo. Pois, sí, pintar máscaras de Entroido, que moi guai. Qué maravilla, sí. Ahora que entramos no Entroido. Sí, moi temático, do mes de febreiro. Bueno, fantástico, pues moitísimas gracias, Elena. Moita sorte, que disfrutes. E bueno, vémonos sino en Entroido, ¿no? Que tamén está ben. En 2 semanas. 2 semanas. Temos tempo. Gracias. Gracias, Elena. Bueno, también que falaba de Entroido y en Foguasantas. Un poquito más para adelante. Vamos con la siguiente nominada. Vente con nos. Bueno. Es que. A ver si me libraba, pero no. Aparte, un poquito aquí, para adelante. Salevamos todo o día aquí. Ahora xa somos amigas. Somos amigas. Hai un ambiente familiar, a pesar de que está todo o mundo vendo para nós, un pouco impacta bastante. De feito, eu non estaba nerviosa, creo que hasta ahora. O sea, isto de tanta xente que sabes que é como familia, pero é como... Sí, que... quero que acabe todo xa. Menos sentarnos un ratiño o que termine, ¿no? Despois podemos estar aquí un rato, tranquilas, pero sí, que termine este... Total. Bueno, vamos entón a facerte unha pregunta moi fácil, porque Mariluz, o teu proxecto de vida e tamén o que presentaste en Saia é maravilloso. Quieres ir por aldeas, quieres coñecer xente. Claro, a nosa pregunta unha cousa que é moi actual do rural é como podes conectar coa xente dunha aldea? É complicado porque sí que é verdade que o rural, bueno, como xa sabemos, as aldeas entre sí están moi ailladas e ao final, pues, a xente maior vai falecendo, a xente nova, pues, vaise a outros lugares para poder ter unha calidade de vida mellor, pero eu considero que realmente o que quero é que sean protagonistas de todo este proxecto. E sempre que tú realmente os poñas no centro, encima quero que sexa como que eles realmente conten a historia, todo o que levan vivido, porque son pasado, presente e futuro. Entonces eu considero que vais adquirindo tamén un pouco, a medida que vas tomando contacto, xa coñezo algunhas aldeas, vou de feito, xa contactei cunha asociación para poder achegarme máis, porque, bueno, eles traballan moito, digamos, que a xente da aldea, pues, facendo actividades, talleres, necesidades básicas. Entonces eu creo que aí tamén é a maneira de poder tirar un pouquinho. Unha preguntiña máis, que teño aí como a... Dale, que temos o tempo... Veña, unha cousiña, tes algún aprendizaxe que te quedaras dunha persoa maior? Algo que aprenderas dunha persoa maior que te marcara? Non sei, así como algo moi... ¿Sí? Algo así, cortito. Vale, bueno, vou intentar ser breve. Eu traballei, nun proxecto piloto a nivel nacional e tocoume traballar cunha muller con Alzheimer e dinme conta cuánta importancia ten as historias, a vida na aldea, os recordos, as anécdotas, os contos de antes, porque eu chegaba e esa muller era, o sea, tiña depresión, tiña ansiedade, era moi complicado chegarse a ela, pero sempre habías cantando, era como, sempre estaba alegre, e iba cantando cancións de antes, de antigas, e era como, jolín, o sea, a pesar de todo, alegría. Sempre te enseñaba cousas que decías, jolín, a pesar de todo o que está vivindo, que é horrible, sempre ten unha enseñanza. E sempre ese humor, esa alegría, non sei. Encántame, que guai. Pues
Pues sí. Moitísimas gracias, Mariluz. Moita sorte. E que lo pases moi ben, que é o máis importante. Gracias por aquí, graciñas. Uy, vete cortando las preguntas. Sí, tenemos que ir recortando que se nos pasa o tempo volando. Vamos a ver si ves alguna otra. Mira, sí, teño aquí a Pilar, que me ha mirado con los hoyos ahí de... no quiero aparecer no YouTube. Mira, por aquí estábamos. Pero somos amigos, Eso es cierto. Nos conocemos, entonces ya estamos más tranquilos. Como familia. ¿Qué tal estás, Pilar? Nerviosa. No voy a mentir, nerviosa. Estamos nerviosos. Estábamos más tranquilos y de golpe la presión, las luces, la gente. Eu teño unha pregunta para ti. Ti eres cociñeira e o teu proxecto trata sobre antropoloxía da cociña, de conocer os diferentes gustos dos alimentos, llevarlos a diferentes grupos. Cal sería o prato que ti chevarías a unha xuntanza para que te digan, wow? ¿Qué pregunta? Que triunfarías, ¿no? Un plato para triunfar. Un plato para triunfar. O sea, solo recibimos, ¿qué pregunta? ¿Qué pregunta? Quiero decir, encima con la comida, que hay tantos platos, depende, invierno, verano, primavera. Hoy tengo que traer algo de comer. Mañana sábado. Mañana tengo que preparar una comida. Yo creo que iría muy por lo básico, haría unas lentejas. Yo soy muy de lentejas, no voy a engañar a nadie. ¿Para qué me voy a ir a esforzar mucho cuando con las lentejas puedo conquistar a todo el mundo? Qué guay. A mí me encanta. Mira, por mí, o sea, estaría esa comprada. Unas lentejas son maravillosas. Qué guay. Sí. ¿Tú tendrías alguna, Cris? Una receta. ¿Qué pondrías tú en una mesa con Pilar? Ay, no sé, prefiero que me sorprenda, Pilar. Sí, hay xente que top no sei, o entón prefiro que me sorprenda. Sí. ¿A vos te gusta cocinar, Jorge? Sí. Eu fixe lentejas esta semana. Tido que facerlas. ¿Qué plato llevarías vos entonces? Ui, unha empanada. Gústame moito a empanada, vegetal, eu fago vegetariano, maravilloso. Pois moitísimas gracias, Pilar. Que disfrutes moito a la... Igualmente. Gracias. Mucha suerte y a por ello. Bueno, Sa, si necesitades cociña, nos quedan unos minutiños. A ver, faltan... mira, está vendo... Bueno, sí. Adri, ten que vir aquí. Vente, Adri, home, non teñas vergoña. Que somos da casa. Hola. ¿Qué tal, Adri? ¿Cómo estás? Nervioso. Nervioso. ¿Por qué nervioso? Xa nos coñecemos. Sí, eso sí, o sea, ser repetidor axuda un pouco. Claro, para a xente que non sepa, Adri foi tamén un finalista do ano pasado. O sea, ¿cómo te sientes ahora? O sea, ¿los nervios son los mesmos? Son distintos porque, claro, ahora é incluso máis grande que o ano pasado. Este ano hai fotocall e todo. Que como... Has visto, evolucionamos. Sí. Bueno, como tes o proxecto do cómic, de que vai ir o cómic? Explícanoslo. Pues vai un pouco sobre disociar a través do arte, un pouco como contrastando unha sociedade retrofuturista basada un pouco na nostalgia, na tecnoloxía analóxica e demais, coa vida completamente analóxica do rural. Un pouco falar un pouco dese sentimento, ¿no? Perdona, estaba lendo aquí tamén, escoitándote e lendo a pregunta. Eu teño unha pregunta, así, porque ti tes varios persoaxes de cómics. Tes algunha persoaxe que sea a tua favorita? Que digas, es que se teño que elegir unha. Sí, un pouquiño, o sea, por exemplo, de Tisoliño, do anterior proxecto, sí que lle collí moito cariño a Alex, que como a irmá protagonista, que como unha persoa con moita enerxía, moi distinta a min, entonces ao final collínlle como ese cariño de decir, jo, que mona é, que ao final... Eu quero ser... Claro. Bueno, Adri, moita sorte, espero que disfrutes moito desta gala tamén. Pues que... Moita sorte, despois, con calma, ahora sé que é un momento de tensión e tal, pero nada, disfrutade moito. Moitas gracias, Jova. A tope con ello. Bueno, xa quedan minutos, esto... Síntome como si estuviera na porta da Sol, quedan como 3-4 minutos. Ay, mira, está Manu por ahí. Manu, rápido. Rápido, vente, noso doctor. Pero te preocupes, muy bien. ¿Cómo es? Muy bien, a verdade que aquí impresionante.
todo moi ben. Bueno, eu iba a facerlle unha pregunta, pero xa me respondeu, pero gustou moi moito a resposta, Vale. que era... A ver se me lembro. Sí, porque falamos antes disto. Vale. Que che fixo aplicar a Ensaya? Contáchesme antes, Pois, e me parece moi interesante. Un cúmulo de circunstancias. Eu tiven a sorte de que fai uns anos o programa Acelera, que é un acelerador de talento, elixiume entre, moitas persoas. E unha das persoas da comunidade que é catalana, acordo me iba en coche a un retiro que fixemos aí na sierra e díxome, oye, sabes que Ensaya? Entón empecé a ler sobre iso e a última casualidade xa foi que 2 días despois de chegar a Oxford ia paseando e atopei a Javier paseando, o sea, eso foi A vida Sí, sí. piaches, tes que presentar. Sí, a Javier e Iré, que de feito que é unha pinga tamén, sí, unha locura. Que guai. Bueno, o noso primeiro doctor que está finalista de Ensaya, da Bolsa Ensaya. Bueno, é maravilla porque ti pediches os cartos da bolsa para irte a Oxford. Sí, eso é. Sí. Eu estou facendo ali o máster en neurociencia agora e a verdade é que é un sitio que me encanta, moi parecido a Galicia e cunha investigación, de último nivel. Xusto acaban de instalar un escáner cerebral que me interesa moito para estudiar unha parte do cerebro que se chama cerebelo e a miña idea é quedarme ali. Acaban de me facer un par de ofertas a semana pasada, ou seja que encantaríame poder utilizar os cartos para poder quedarme ali ese tempo, colaborar co Hospital de Santiago, que en ultrasonidos para estimular circuitos cerebrais é moi potente, e no futuro volver. Que non se diga que a nosa xuventude non ten ganas de facer cousas grandes. Ai, carallo, que bonito. Sí. Bueno, pues moitísima sorte. Dalo todo. Igualmente, Oxford, Galiza, esto es precioso. Perfecto. Chove igual en Oxford que en Galicia. Chove menos. Que en Santiago, por lo menos. Bueno, moitísimas gracias, que disfrutes moito da gala. Venga, E sorte. Chao. Bueno, Ai, quedamos dúas. nos quedan 3 minutos. 3 minutos e nos quedan aínda Cora. Cora, rápido, a pregunta. Que nos liamos, o tempo mío fatal. Temos unha pregunta rápida. Ti eres a primeira finalista que enviou su proxecto en audio. Eso é. Como chegou eso? Simplemente pensei que era bonita mi voz. É moi bonita. Y nada, sentía que era algo un pouco máis cercano y non como exporme directamente a cámara, sino como algo máis personal, como falarlle a alguén perto, non sei. Bueno, Cora é artista e ademais, propuso un proxecto moi íntimo, para mi parecer precioso, así que la verdade sería precioso que pudiera facerse. Algo de verán, chamos, ¿no? Sí. Nos queda un minuto, entón, Cora, teño que decirte moitas gracias por estar aquí, moita sorte e que disfrutes, que é o importante. Tiñas, Cora. Nos queda un minuto e medio. ¿Sí? Penso que nos queda... Jazz, nos queda jazz, pero jazz... Vamos a preguntarla rápido, a ver si quiere aparecer un momento. E si sí, ya é unha cantautora, ten un proxecto que se llama O Cantar da Montaña. Hemos pillado comiendo y bebiendo. Nos han dicho, Jazz... Jazz, nos han dicho que non hai que beber moita auga. Esa é a recomendación de hoxe. Pero estou bebendo cas. Spam. Cantante con un proxecto musical precioso. ¿Cómo estás? Moi ben, moi contenta, moi tranquila, Sí, a verdad. tranquila. Sí, porque a verdade é que é todo super bonito, así que non hai fallo ningún. Pues non nos queda moito tempo para máis. Algo que quieras decir a xente que está en YouTube, para que va a ver a gala? Por que ten que quedarse? Porque hai uns proxectos chulísimos, unha xente chulísima detrás de todo isto. E é increíble como funciona isto, de verdad. O sea, Ai, moita sorte, Jazz. gracias. Moita sorte, Jazz, a por todas. E disfruta. E podes volver a beber o cas. Xa estamos a punto de terminar, non? Xa. Sí, non? Queda Porque un minuto. Pero vou a facer unha cousa porque eu sempre tive un soño. E vou a 2 minutos penso que quedan, non? Pero, a ver, di Jorge que quere facer unha cousa, el... Que vas a hacer? Claro, a mí díxonme, Jorge, tes que ir e facer con Cris este fotocall. Eu sempre pensei, o fotocall é mi momento, mi soño, o soño de estar como en as campanadas da Porta de Sol.
Entón, para que veáis, eu traje Bueno. 8 uvas por cada finalista que vino. Bueno, encántame. Porque es como, estoy muy animado, es como, os sueños se pueden cumplir en ensaya, entón pensei, oxe, son mis amigos, unha boa comunidade, pues puedo facer isto. Pero vas tomar as uvas? É dicir, Sí, imos... sí, en canto me digan que quedan 30 segundos, Eu me las como. penso que queda un minuto, non? Nada, pois imos tomar as uvas, Eica, para dar paso a... Sí, porque é a ilusión de Jorge periodista de formación. Estoy aquí, hola mamá. Entón nada, se lo he queres, conseguido. fágoche a conta atrás. Venga, É dicir, 8 uvas, unha por cada finalista. La bola, que pasa. Que xa empieza Pois veña. a gala ensaya. Pois nada, pois conta atrás. 8 7 Pero, daches tempo a tragar. 6 Nos vamos. 5 Vámonos. 4 Ay, conta atrás, 3 2 1 E que comeza a gala. Bueno, gracias, enormes. Nada, a disfrutar Pois nada, agora o... deixamos aquí o micrófono. Nada, gracias. Vamos para a gala. Moi boas, que tal estades? Bueno, me encanta, moitas grazas. Bueno, primeiro, a verdade é que o máis importante, penso que polo que todas as persoas estamos aquí, que, bueno, recibir cunha fonda, digo, ovación, aplauso, que sintan o noso agarimo e calor, pois as 8 persoas finalistas de hoxe, que, por favor, vida aquí. Moitas grazas, de verdade. Despois as fotos xa veredes que están espectaculares. Grazas, o sea, de verdade que o motivo de estar aquí hoxe sodes vos, o motivo da nosa asistencia sodes vos, así que, bueno, de verdade que notedes dende o primeiro momento o agradecemento e o cariño de toda a xente que está aquí para apoiar non solamente hoxe, senón as vosas traxectorias, así, bueno, que os sintades así. E foi moi fermoso comezar cunha canción que estaba soando de fondo agora, que é nada máis e nada menos que a banda sonora, o himno para nós,
que este ano fixo Antía Meixeiras, que é unha persoa que nos coñecemos grazas á Bolsa Ensaya, fai un par de anos que se presentou, foi finalista, non levou a bolsa, e hoxe podemos dicir que unha das nosas pingas máis motivadas, é unha persoa que está doando para hoxe facer posible esta bolsa, é un círculo moi fermoso, e, bueno, ese himno para nós é doblemente fermoso, porque son estas cousas que pensamos que como estas persoas e o noso proxecto se entenderá mellor dentro de décadas, e non tanto neste momento, non? Antía, pois nada, de trasladarlle ese agradecemento porque segue traballando por dignificar o violín tradicional galego, non? Bueno, pois aí nos queda un legado en forma de canción que penso que imos ter sempre pois no noso corazón, non? Bueno, o primeiro penso que, Brais, sei que estás por aí, esquecinme do único que tiña que coller, que está ali. Non quero roubar tempo, non, a miña intervención, pero importante, entón vou ser práctico, e que hoxe, agora mesmo, vai sair aquí a falar unha persoa que non sabe que vai sair aquí a falar, que estas son un agasallo perfecto, verdade, cando estás neste momento, que penso que é importante contextualizar por que estamos aquí e de onde vimos. Entón, hai unha imaxe, moitas gracias, hai unha imaxe que é a primeira gala de Ensaya, non? A primeira gala de Ensaya, Nuria, que estás por aí, a recordarás ben, porque foi nunha oficina, lembro os teus pais, únicos invitados da gala, non? Que de repente dixeron, como esta xente te vai dar cartos de verdade, sabes? Era unha videochamada, non? Con todo a garimo. Entón, hoxe, ves isto, non? E dis, de verdade Ensaya está a ingresamos en total, a bolsa de 10.000 euros, ingresamos 15.000, non? Como se paga todo isto, verdade? De onde sae todo isto? Entón, sae da xenerosidade de Jairo. Por onde quero comenzar hoxe, de verdade? Non, que vas vir aquí, espera. É que isto é moi importante, porque nós estamos aquí para apoiar o talento, e o talento non só é apoiar con cartos, aínda que é o máis importante. O talento é dar dignidade, é dar espazos, Jairo, e grazas a esta terceira gala presencial, sempre foi tan espectacular como hoxe, é soamente porque todo o equipazo de Mirabeo, todas as persoas que están aquí, e grazas a esa xenerosidade desinteresada, pois é posible. Entón, este ano queremos darte a palabra, Jairo, e ti non o sabías, e queremos entregarte... Entón, tes que vir, claro, tes que vir. Porque, ademais, queremos entregarte o recoñecemento máis importante que ten a nosa comunidade, que sempre é o máis sinxelo, e que sabemos que, bueno, que che vai gustar. Entón, bueno, feito por Lía, como non... Bueno, isto, igual, para o que non o saiba, o sea, isto, o ano pasado, cando fixemos a gala, Lía deixounos aí unha notita na porta, non, cunha pinga que poñía só de sus mellores. Entón, cando chegamos o día seguinte, vimos a pinga, foi un pouco como, ostras, e isto? O sea, non sabíamos de quen era e tal. E hubo un momento de dúbida se a quitábamos ou a deixábamos, non? Entón, bueno, falando con algunha xente, dixo, en plan, non, como vamos a quitar todos os días chegar ao traballo e ter unha pinga aí diante que pon só desos mellores, pois, bueno, cando menos é motivador, non? O sea, pode ser verdade ou mentira, pero motivador, polo menos, sí que é, e xa é bastante. Entón, bueno, pois telo en pegatina pareceme genial, para a nevera que temos con un montón de pegatinas pareceme fantástico. Nada, bueno, pues a verdade é que non teño moito que decir, simplemente que é un placer, sabes, poder formar parte desta comunidade. A verdade é que é un placer que ano a ano vexamos un talento tan espectacular que temos en Galicia e que, bueno, que é unha pequena iniciativa na que colaboramos todos e que realmente estamos facendo unha cousa que me parece super importante, que é facer país, que a veces temos que defender a nosa identidade propia como galegos e poñer en valor o talento que temos, non? Porque aquí xa sabedes que somos unha terra moi dada a poñer en valor os de fora, moi dada a poñer en valor o que vemos que hai noutras zonas e cústanos a veces un pouco sacar peito, non? E defender o noso. Pareceme super interesante as propostas que hai este ano e os anos anteriores onde se defende pois iniciativas que van dende as tradicións, dende a innovación, dende proxectos un pouco incluso máis tolos que pareceme moi importante, non? E que son un pouco
bueno, pois por lo menos unha palabra que oído moito, pero que a veces hai que utilizarla, que é disruptivo, non? Pero que sí que hai proxectos que son disruptivos e que é importante tamén telos en conta, porque a veces non hai espazos onde poñelos en valor, non? Para non ter nada que decir non está mal, non? Pero bueno, nada, moitas gracias a todos e que disfrutedes. Veña. A verdade é que para non ter nada que dicir, sí que foi increíble o discurso. Agora a ver como sigo eu, sabes? Que, bueno, non sei, grazas. Para min tamén é unha forma de facer empresa, sabedes? Porque sempre estamos co tema dos logotipos e non é que estemos en contra dos logotipos, pero resistímonos a por logotipos e pensar que a xente ten que facer as cousas porque quere facelas. E cando alguén leva 3 anos contribuindo, como podedes imaginar con todo este equipazo, non? Que hai detrás, pois penso que di moito do que podemos facer xuntas, non? Bueno, eu podería dar agradecementos aquí a todo o mundo, pero só quero salientar agora a 3 persoas que son especiais e que para min, bueno, que ensaya non existiría sen elas, non? Entón, bueno, hai aquí, colle, emocioname, joder, mira que despois no momento me cago na leche, pero bueno, Hugo Luis, isto é unha charla en 2017, temos un grupo que montamos en WhatsApp en 2016, falando de que está moi ben pensar, pero estaba ben levar o pensamento a acción, non? E tamén, claro, non somos millonarios, que facemos? Pois non, podemos poñer 60 euros, era como moi ben, con isto xa cambiamos todo. E, bueno, 60 euros, mirade onde estamos hoxe, non? E como poderemos empatar polo menos nunha vida. Bueno, un ano despois apareceu Lía nas nosas vidas, cun experimento, non? Que queríamos facer de ver como construímos, e, bueno, terminou por ser a cofundadora de todo isto, e a que nos deu esa identidade tan fermosa, non? Un estaba na porta dándovos a benvida, outro está online en Canadá, non pode facer nada hoxe, non? Elía estaba antes servindo unhas cañas. Penso que nunca queren sair aquí, todos os anos teñen o turno de palabra, nunca queren usalo, eso é verdade. E para min di moito do tipo de comunidade que estamos creando. Grazas por ter feito o que tedes feito, de verdade, e por facelo así, de verdade. Bueno, nada máis, de verdade, todo eso, todas esas conversas, esos 60 euros que parecía algo simbólico, acabou en coñecer a xente que vexo hoxe aquí, cada finalista, cada persoa da orquesta, da consellería, cada pinga motivada que hai por aquí, que penso que é o mellor dos agasallos, non? Ás veces pensamos que ensaya pode pechar, no momento en que deixemos de doar pecha, o sea, que lóxicamente, e non pasaría nada, sabedes? Porque cada persoa e cada impacto tivo sentido. Pero, por outra banda, tamén poderíamos pensar que podemos chegar a ser, non? E iso, basicamente, do que quero falar hoxe. Quero por outra imaxe aquí que temos, este ano vimos unha cousa moi fermosa nun cine. Aquí, Nuria Vilán, a nosa poeta, un mércores de febreiro do ano pasado, encheu unha sala de cine e quedaron fora 30 persoas para ver a súa curtometraxe Delincuente, non? Impresionante. Foi algo moi curioso, porque ao sair, unha persoa díxome gustoume. E dixen, pero? E din, pero é potente. Entón eu pensaba, non lle gustou. Claro, non, moi ben, pero saca temas que, carai. Entón, non lle gustou, non? Unha pinga, dixen, vale, perfecto, non pasa nada. Pero ben. Entón, claro, e o día seguinte chegou un email, dixo, bueno, son esta persoa, non quero dicir o nome, nada, quero doblar a miña aportación a Ensaya, porque onte facía tempo que non tiña unha reflexión tan grande sobre a realidade que temos. Non sei todavía que vivín coa curtometraxe que vin, pero que teño claro é que exista xente como a Nuria fundamental para ter unha sociedade máis rica, non? Para min eso define o que queremos crear aquí. Somos unha comunidade, agora vou por, para min, de momento, a foto máis fermosa que temos en Ensaya, que é a nosa comunidade. E aquí hai unha poeta, un luthier, un empresario, unha psicóloga, sabes, hai xente que se leva ata 60 anos. Que esteamos unidas, sabes, que sexamos quen de estar unidas para o que nos une, me parece moi importante. Estas semanas, co tema dos finalistas, todos os anos ides estar invitados a estas galas e tratamos de falar e manter o contacto con todas. Pasou unha cousa que 2 ou 3 finalistas dixeronme a verdade que non estou nunha situación persoal que me permita ir. Por ansiedade, por precariedade. Claro, nós estamos aquí como de festa hoxe, non? E parece que nós queremos vivilo como unha xuntanza maravillosa de que se xunte xente a doar cartos para apoiar o talento galego.
pero non cabe dúbida que estamos aquí por unha necesidade social, que necesitamos que xente como estas persoas poidan desenvolver a súa trayectoria aquí, que non teñan que irse fora. E a realidade é que cada ano se está indo máis talento fora. Entón, nos dicimos, claro, agora ven o como paralo, non podemos paralo, sinceramente, non quero ser pesimista, pero podemos parar algo. Entón, nos dicimos, que pasa se en vez de 250 pingas chegamos a ser 1000? Non? Que pasa se esta xente se xunta un día a crear nun encontro? Que pasa se podemos dar máis bolsas? Que pasa se 1000 persoas coñecen o talento galego? Que podemos ir xerando como comunidade, non? Esa é a proposta. Por eso agora tedes un flyer, non? Como que un panfleto, non sei, pois chamadeo como querades. É para pedir cartas. Básicamente, non? Agus, digo, non sei se estás online, Agus, isto vai por ti, que parece o de hola, soy Luis Zaera. Nuestra tierra está en peligro. Bueno, nós o queremos facer diferente, pero é verdade que somos 250 persoas, doando cada ano 60 euros, aspiramos a ser 1000. Se cada persoa que está aquí convence a esa persoa que está preto, que pensa como a nós, o ano que ven somos 500. Se cada unha desas, non sei, aquí hai algunha que non é pinga, di, é o momento, pois sí que é o momento e podemos facer máis. Entón, bueno, animarvos a que podemos, os próximos 10 anos, crear algo moi fermoso, sigamos porque esa comunidade que saía aí é tremenda. Entón, nada, remato pois facendo a miña reivindicación persoal, que este ano é que penso que é fermosísimo apoiar e a impulsar o talento mozo. Mozo, entendedeme, porque agora vou falar de xente que ten de outra xeración, non? Pero que é importante que tamén saibamos recoñecer e valorar a xente que xa fixo ese camiño, non? Apoiar os que van a facer, pero recoñecer os que xa fixeron. E dende aquí hai dúas persoas que están nesta comunidade, bueno, que agora veredes aquí. Dores e André, a Idea Agras, que son pingas, son xente que quere colaborar en que isto medre. Temos a sorte de que unha das mellores bailarinas de ballet do mundo dende fai 20 anos é de Vigo. Actuou en Rusia, actuou en Florencia, actuou en Londres, actúa en California, nunca actuou en Galicia. Sabedes, unha das mellores bailarinas, das 10 mellores bailarinas de ballet, nunca recibiu un recoñecemento de ningún departamento de cultura da súa cidade ou da súa comunidade. Isto é unha vergoña. E eu digo vergoña miña que non a coñecía ou de nós que non a coñecemos, entón é un chamamento ao por favor amistoso como algo bo ás entidades pertinentes a recoñecer a xente que temos que é un orgullo que exista. A idea, agora mesmo, penso que é a muller que está, pois, non sei, na excelencia máis grande que pode haber no fútbol, que é na Premier League, no fútbol masculino. Non sei cantas mulleres, por desgraza, hai no mundo traballando no fútbol masculino de analistas. A Idea leva 10 anos sendo pioneira, sendo a única traballado para Champions League, para mundiais, ha gañado títulos por todo o mundo, non ten un recoñecemento da súa comunidade, non ten un recoñecemento da súa cidade. Penso que temos que dar visibilidade a xente que está aquí, que temos preto, e entre todas crear o que podemos crear se nos seguimos xuntando. Así que, bueno, espero que hoxe... Nada máis. Sigamos, grazas por existir cada pinga, grazas por existir Mirabeo, e grazas por existir a vos, que sodes o sentido de que sigamos aquí algunhas persoas construindo unha comunidade fermosa. Dou a palabra a Cintia, que, bueno, pois é unha maravilla para comezar a escoitar a xente importante. Cintia, por favor. Gracias. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. É un placer ver como outro ano máis estamos aquí. Xa te dimos as gracias, Jairo, pero de novo, gracias por montar todo este tinglao. Estamos encantados. Gracias tamén a vos por presentarvos, por formar parte desta comunidade fermosa que temos, e gracias a todas as que estades tamén hoxe aquí. Eu veño a falar de algo que o ano pasado era solamente unha idea, algo que foi como unha decisión estratégica, e que este ano é unha realidade. Queríamos facer un proxecto dentro da comunidade que fora unha porta para dar máis visibilidade, máis recoñecemento ás persoas finalistas da bolsa. Entón, falouse o ano pasado de crear o podcast e este ano é unha realidade, as follas novas
xa é un proxecto de Ensaia, e Antía Meixeiras fixo a canción que escoitabades de inicio e que temos como himno xa, non? Entón, o podcast, este proxecto, como podedes ver aquí, están as fotos de algunhas das persoas que registramos e non sei se nos está vendo dentro da casa, pero quero que lle demos un fortísimo aplauso ao meu compañero Ricardo, que é o fotógrafo que fixo estas maravillas. Ricardo, saludámosche e te queremos. Bueno, xa vedes que maravilla de fotos, ten unha mirada especial tamén Ricardo, e estas persoas que están aquí son algunhas das que pasaron polo podcast, e a nosa idea é que pasen todas as persoas finalistas. O que queremos é darlles visibilidade, queremos que as coñezan en todos os sitios, non solamente dentro da comunidade, e queremos registrar a esta nova xeración porque creemos que é importante que teñan este recoñecemento que merecen, non? Entón, o podcast hoxe, como decía, xa é unha realidade e leva máis de 1.200 escoitas, que para nós é todo un hito, e agora quero que veixades un mapa que trouxemos, onde podedes ver onde nos escoitan. Vedes as chinchetas por aí, pero fixadevos, en Sri Lanka hai alguén que coñece a Nuria, que coñece a Adri, que coñece a Antía, en Xapón tamén. Isto é loquísimo para nós, pero estamos orgullosísimos de que se poidan coñecer aí tamén. E queremos que as chinchetas medren, e queremos que as escoiten en moitos máis sitios, que os coñezan. E por iso vamos a seguir con este proxecto tan maravilloso moito tempo máis. Así que, dito isto, e obviamente vou a facer o mismo que fixo Javi e o vamos a facer todo o tempo. Queremos seguir con este proxecto e para que este proxecto siga necesitamos cartos, necesitamos pingas. Non sei cantas de vos de aquí hoxe non sodes pingas, pero eu creo que antes de marchar, igual, aí entrando na páxina un momentiño, non? Podes... se pode, é sinxelo. E se non sodes vos e hai alguén que coñezades que comparte estes valores con nós, contádelle que Ensaia, porque queremos ser moitas, moitas máis. Outro dos hitos que queremos este ano tamén é facer un encontro, que tamén para iso necesitamos cartos. Un encontro de finalistas, para que eles, de todas as bolsas que vimos de todos os anos, se poidan atopar e poidan compartir, poidan crear ou simplemente poidan tamén facer rede, non? Entón, este ano queremos facer tamén este encontro de finalistas a ver se pode ser unha realidade. Así que animámosvos a que vos fagades pingas. Vedes o ambiente, vedes a comunidade, vedes o talento. Eu creo que non hai moito máis que decir. Bueno, dito isto, vamos a ir con a primeira das finalistas desta tarde. E me trouxen a chuleta porque non quero decir algo que non corresponda, pero é a primeira e veredes o talento que ten. Ela é investigadora gastronómica e artesá. E aúna arte, etnografía e cociña. Nos vai a contar máis sobre o seu proxecto Mojar e tamén nos pode contar máis de por que se presenta a Bolsa Ensaia deste ano. Así que desfrutádea. Adiante, un aplauso forte para Pilar Ceneri. Bueno, boas noites, vou morrer aquí dos nervios. Vou intentar facer isto en galego, co meu acento e con todo, así que vou leer probablemente todo o que diga, pero bueno. Moitas grazas. Como xa vos dixeron, o meu nome é Pilar. Se me presentou a esta bolsa coa miña investigación individual. Formo parte de Mojar, que é un proxecto no que cociñamos e investigamos sobre cociña. Para falarmos un pouco sobre o que estou a facer, vou a recurrir a palabras de Álvaro Cunqueiro, que defendía que só a xente que coñece as verdadeiras riquezas da cociña propia son capaces de apreciar os misterios das cociñas alleas. Esa frase é a que fundamenta prácticamente todo o meu traballo, porque só coñecendo o que somos podemos abrirnos ao mundo sen desaparecer nel. A cociña non é solamente alimento, é memoria, é resistencia, é futuro, pero, sobre todo, a cociña é comunidade. Durante o último ano, eu estiven a facer o meu TFM e con elo levei a cabo moitas entrevistas na que estiven a escoitar as persoas que cociñan en Galicia.
as que gardan nos seus xestos unha forma de entender o mundo. Aprendín que non hai cociña sen comensalidade, que a identidade construíse ao redor da mesa, no tempo compartido, no acto colectivo de cociñar e comer xuntos. A miña intención con esta bolsa non só é seguir con esa investigación, senón tamén en crear un arquivo que me axude a devolver á comunidade o que ela me deu, facendo visibles esas prácticas cotiás que nos construen. É por iso un pouco que estou aquí hoxe, porque Ensaya é a proba de que facer en comunidade non só é posible, senón que é a única forma de construir futuros, nos que nos recoñezamos a nós mesmos. Este proxecto, sostido a base de xerosidade e da creenza colectiva, é a demostración de que a cultura galega séguese facendo ao redor dunha mesa compartida. Así que, grazas por ser esa comunidade. Bueno, continuamos coa seguinte das finalistas deste ano. Ela é artista téxtil e bióloga, é a alma de Alizari Atelier Botánico e propón un proxecto onde a ciencia se volve arte. Vamos a desfrutar deste proxectazo tamén e nos vai a contar un pouco máis a nosa seguinte finalista. Un aplauso para Belén Merelas. Escoitaseme ben? Sí. Bueno, boas noites a todas. Estou super nerviosa, pero tamén super emocionada e contenta de poder ter a oportunidade de estar aquí rodeada de tanto talento e tanta paixón. A miña paixón, en concreto, sempre estivo ligada ás plantas. Son unha apaixonada total do mundo vegetal e, de feito, por iso fíxeme bióloga. E tiven a sorte de dedicar varios anos da miña vida a investigar sobre elas en diferentes países do mundo. Ata que un día, pois, bueno, colapsei, pero isto é outra historia. En este momento de colapso profesional e tamén personal, naceu en min unha idea, unha necesidade creativa de ligar a ciencia coa arte, pero máis en concreto coa arte textil. Que diredes vos, pois non sei que ten que ver a arte textil agora nesto, pero a realidade é que eu veño dunha familia de mulleres costureiras. Crecín cosendo o carón da miña avoa. De feito, seguín cosendo e sigo cosendo hoxe en día e por eso fundei a miña propia marca, que se chama Alizari. Dende Alizari o que busco é investigar, sementar, recolectar e probar múltiples plantas para extraer as súas cores naturais e tinguir e estampar con elas sobre textil, creando así pezas únicas e moi fermosas, como por exemplo que o meu pano que levo posto, todo tinguido con cores reais das plantas. Co paso do tempo, dime conta do descoñecemento total que hai sobre a existencia dos tintes naturais e dos seus usos. Temos os praos, os camiños e os montes cheos de cores, e nin sequera o sabemos. Propúxenme crear unha paleta de cor viva sacada da nosa vexetación e mostrar ao mundo todo o potencial tintorio que gardamos. Nun ambiente, por desgracia, cada día máis dominado polos monocultivos, penso que é imperativo facer chegar ao público e, sobre todo, aos máis pequenos, a importancia da biodiversidade, que sepan recoñecer que é un bosque sano, que recoñezcan rasgos básicos da nosa flora, aínda que sea coñecer dúas especies. Polo que, con esta proposta de creación e de publicación do Atlas da Cor Galega, busco divulgar sobre a riqueza e a importancia da nosa diversidade, pero neste caso non tanto dende un punto de vista científico, sino divulgar a través da arte, a través da estética, a través da cor vegetal. E así unir tamén as dúas miñas grandes paixóns, que son a ciencia e a arte.
Moitas gracias. Hai escalón, que ven con escalón. Bueno, se non traio un pouco de caos, pois vese que non son eu. Normalmente fuxo así destes estrados, pero hoxe, pois digo, a quen non le gusta un pouco de estrado? Traio vos... Bueno, primeiro, eu todos os anos dixo, esta é a última vez que falo aquí, xa está, non teño máis que aportar. Levo dicindo, pois, desde o... como chamar? Desde o garaxe ese onde me entregastes, fixeste un intercambio, no que meus pais pensaron que ian estafarme, sí. Pois ata esta macroestructura, non sei, ano que ven podedes xa, non sei, Balaídos, por exemplo. Córreseme. Todos os anos dixo, este último ano que estou aquí, a mí xa me deron a bolsa, o meu intre xa pasou, o que sexa. Penso que poden pasar dúas cousas. Unha, que sinta un agradecemento e queiran que eu veña aquí a compartir o que sexa, ou outra, que eu creo que é a que máis está acontecendo de fondo, hai unha lista de persoas que lles din por que non presentas as finalistas? E din, non me apetece. E saben que a min se me dá un pouco de corda. Veño, entón eu creo que o que está pasando é que ninguén máis quere facer isto. E tócame a min, e saben que, pois iso, a mí cun pouco que me dean, eu vou, vamos, con todo. Este ano, sen que sirva de precedente, trouxe unhas notas escritas. Entón, cando as persoas da oratoria, da memoria e da recitación escribimos, isto xa é que se pon a cousa seria, mala cousa, ou boísima. O que teño aquí diante é a miña impronta para que vos quede para sempre para Ensaia, o recordo de que puiden facer delincuente gracias a esta bolsa. Para min sempre un pequeno monstro, ou sempre penso que a miña pequena creación híbrida. E non sei, 3 anos máis tarde, non, 3 non, 2022, bueno, es que sei, yo que sei, son poeta, non sei contar. Que vergüenza, a miña nai se me está vendo desde casa, lo siento muchísimo. O que sabes que pasase, da igual, recibimos o premio Mulleres do Audiovisual e o premio Xurado Novo do Festival Intersección. Recibimos en Valladolid a mención especial a mellor película. Recibimos o premio... Hai 4 e olvideime do outro, ves? Por iso teño que anotar. É que me poño moi nerviosa. Hai sitios nos que non me poño nerviosa, pero aquí é como, Dios mío, que emoción. E que máis nos deron, por Dios? Deronnos un en Valladolid, deronnos 2 en Coruña e xuro vos que agora mesmo non me acordo de cal foi o cuarto. Non me acordo. E cal foi? Estou intentando visualizar os loureiros. Outro día fixen un dossier maravilloso no que metín os loureiros. Xuro vos de verdade que teño un blancazo destes que sempre tememos as persoas que falamos en público, pois tiven o blancazo dos premios. Ten 4 premios, do cuarto non me lembro. En fin, despois de todos estes premios, todos estes recoñecementos, despois de máis de 30 proxeccións o ano pasado, máis de 10 formacións en centros de ensino, despois de festivais, de convites ás festas de orgullo diversas, estivo en Bilbao. Xa sei cal foi, deronlle o premio Xurado Sénior a mellor curtametraxe no Festival Internacional de Cine de Bilbao. Gracias, memoria. Gracias. Ya está. Ya me podo ir a dormir. Ya está. Bueno, despois de todas estas cousas, os premios sí que é verdade que non... Creo que non definen moitas cousas, simplemente que unha serie de persoas puxeronse de acordo para dicir que delincuente lle removeu ou para marchar da proxección de Vigo, que me acordo perfectamente desa persoa que marchou e dixo propaganda homosexual.
E hai moitas cousas en delincuente e non diría que a propaganda homosexual é a que máis hai, pero, bueno, cada quen pode sacar a lectura que sexa. En fin, que me vou xa... O pensar en que dicir hoxe aquí, pois pensaba na rede que a min me ofreceu Ensaya, e nas redes de todo tipo que necesitamos na nosa vida para seguir adiante. Nas redes sociais, literalmente, nas redes, bueno, no sostén e nesas redes que en tantas ocasións que consiguen salvarnos, pero que tamén nos oprimen por diferentes motivos. Nos últimos anos sí que é verdade que se puxo algo máis de moda falar da saúde mental, ou hoxe mesmo acabamos de dicir aquí que moitas persoas non estamos para sair da casa porque arrastramos unha ansiedade terrible derivada, pois, entre outras cousas, da crise de vivenda, porque non dicila de primeira. E o pensar nesas redes, eu pensaba nas persoas que desinteresadamente ao longo da miña vida compartiron comigo o seu coñecemento, nas que me fixeron valorar máis e mellor a xenealoxía de creadoras que me permitiron a min imaginar e soñar. Por isto nunca traio cousas escritas, porque me perdo. Imaginar e soñar, alén do que me veu dado. A todos os que estiveron antes que a min, e tamén despois, porque as persoas referentes non sempre teñen que ser persoas que teñen máis idade que nós. A todos os que pensaron diferente e desafiaron de calquera xeito o establecido como normal ou como correcto. Pensaba nomeadamente este ano, sobre todo, en Begoña Caamaño, porque, menos mal, a Real Academia Galega este ano vai recoñecer a súa vida e a súa trayectoria literaria e vital, dándolle o Día das Galegas, o Día das Galegas nas Letras e o Día das Letras Galegas. O Día das Galegas nas Letras é outro evento que organizamos e que, bueno, la cabeza sabe. Begoña Caamaño reescribiu a historia. Reescribiu os mitos das mulleres tradicionalmente relegadas á espera e á obediencia. Atendeu a Penélope, a Circe, a Morgana. Hai unhas semanas comentábamos no clube de lectura que organizamos na Seja, na libraría Lila de Lili de Compostela, que Begoña Caamaño deunos a posibilidade de vernos reflectidas nunha historia que sempre nos ignorou as mulleres e as identidades subalternas, a todas as que escapan, as que escapamos de algún xeito do que se entende como aceptável na sociedade. Esta foi unha semana especialmente horrível, supoño que para todo o mundo, bueno, os últimos anos, eu diría. Pero esta, sobre todo, despois de ler parte dos arquivos de Epstein e de recibir unha mensaxe case personalizada de Pavel Durov na intimidade das nosas contas de Telegram. Supoño que, efectivamente, estamos a vivir un momento... Mira, puxos a chover, que bonito. Justamente cando a natureza reacciona ao que falamos. Supoño que, efectivamente, estamos a vivir un intre bastante... Bueno, non sei xa que máis pode vir por diante, pero efectivamente está vindo. Nos arquivos de Epstein non figuramos persoas trans, non figuramos persoas non binarias, non figuran drag queens, nin drag kings, non figura a esquerda woke, non figuran migrantes, non figuran asociacións feministas. O que figura é unha minoría multimillonaria que está adoctrinándonos no silencio. É importante, creo, agora mesmo, sin ser unha persoa moi entendida de moitas cousas, pero paréceme, permanecer visíveis e en alerta, agora que o Servizo de Control de Inmigración, mira, está chamando aí, encántame, está, quen chama, que non sexa o AIS, por favor, que non sexa ninguén. Bueno, vou esperar, por se acaso, que non deporten a ninguén con esta chamada. No, veña, que este é un momento serio. É importante permanecer visíveis e en alerta. Agora que, por exemplo, o Servizo de Control de Inmigración asasina civis en Estados Unidos, agora que a narrativa de violencia colonial e racista está a construirse ante os nosos ollos en tempo real. É necesario que nos revolvamos nas cadeiras, que cuestionemos os nosos privilexios, a nosa branquitude, que reflexionemos e que nos incomodemos constantemente. Ás veces semella que nos queren facer as persoas nos máis correntes un pouco máis parvas do que quizáis somos, como se non souberamos diferenciar entre unha invasión de domicilio ou unha ocupación dun espazo baleiro legal dun baleiro legal para fins sociais. Nos últimos 10 anos da miña vida, eu escoitei centos de ocasións que sacase unhas oposicións. Seguramente a moitas das persoas que estades aquí, ou a moitas de vos, tamén vos lo dixeron. Este último ano, estes últimos 6 meses, escoiteino aínda máis do que o levo escoitado nos últimos 10 anos da miña vida.
Ao longo de todos estes anos escoitei moitos nons, como supoño que tamén vos pasará a vos, e escoitei algúns poucos síes que me axudaron a tirar para diante. Hai etapas longas nas que eu mesme cedo e admito a derrota, pero a realidade é que, aínda que o traballo non deba darnos dignidade nin definirnos, a escolla consciente de dedicarme en exclusiva ao artístico foi a que máis dignidade me trouxo na miña vida. Non é que o mundo artístico e cultural non dea, nin que as artistas non saibamos. É que estamos inmersos nunha crise de vivenda que nos abafa. Estamos no ollo dun furacán de fascismo que está a estenderse ante nós, que se sofistica. A arte segue a ser un sector elitista no que algúns entramos sobre a punta dos pés, pero entramos porque este... Ai, es que al final voy a llorar todo lo que non lloré nestos 5 años del maldito delincuente e choro hoxe. Este tamén é un lugar que nos pertence ás que construímos en conxunto. A bolsa ensaia, a min, permitiume pôr un pé, ou quizáis os dous, e poñelos ben e asentalos, nun universo que tamén nos pertence a quen creamos o aveiro de axudas públicas, de micromecenados, as persoas que facemos o que podemos, co que temos. O verso que me fixo a min máis coñecida para moitas persoas foi Desexo os fillas poetas. Houbo quen o entendeu como un ajoiro de ventura, pero foi sempre unha advertencia. Unha minoría ruidosa está a adoutrinarnos no silencio. A quen sexa que reciba hoxe a bolsa de ensaia, sin ser eu quen de dar consellos ni moito menos, o único que lle desexo é que non sucumba ao silencio nin a pasividade, que abrace o exceso e o seu caos interno. E con todo isto, que non foi pouco, dixen, cínguete os 5 minutos, pero bueno, entre que fago un pouco así de tal e deberon quedar 7. Con todo isto, eu agora vou chamar aquí, por suposto, a Cora Novoa, artista transdisciplinar. Ademais, o verán pasado eu puiden coñecer a túa mamá, que estaba aquí sentada, e alejarme moitísimo de vervos aquí. Artista, xestora, investigadora e educadora, explora novas formas de facer arte a través da colaboración e a práctica ben situada no territorio. Así que, Cora, onde va aquí? Hola. Bueno, gracias, Nuria, pola introducción. Eu son Cora e son artista transdisciplinar, educadora, xestora e investigadora predoctoral. E veño aquí para falarvos de Algo de Verán, que é un proxecto que comecei no 2022 na casa dos meus avós, autoxestivo, en Aldán, Cangas do Morrazo. Nace este proxecto da necesidade de xerar espazos que aínda non existen, que son espazos afectivos, colectivos, de creación artística, horizontais, que viven un pouco entre unha casa na que convivimos e un espazo artístico onde creamos, unha residencia, un encontro, unha práctica artística contemporánea e unha práctica de investigación. Basicamente, eu levo un gran maletín de propostas, pero todas as persoas pomos o que temos sobre a mesa, o que temos ao alcance da man. E todo forma parte desta proposta, os cuidados, a comida, facernos a comida, habitar o espazo, habitar a contorna, co posto e o que cabe nunha maleta, como lle digo eu. E, bueno, presenteime a Ensaia porque é o espazo que atopei que máis se asemella ao que nos move, non? As nosas motivacións, que sería, Dios, non vexo nada do que escribín,
bueno, improviso. Pois sería traballar co que temos ao alcance da man, tentando de xerar este espazo que aínda non existe, tratando de facer posible o que podemos co alcance da nosa man na nosa contorna, ademais, que son formas para min de resistencia e de persistencia e de compartir con outros tempos e necesidades e, sí, para un futuro próximo, pero tamén aquí e agora, todas as que estamos. Pois nada, conseguir o voso apoio sería un antes e un despois para este proxecto e pase o que pase, eu seguirei aquí facendo o que fago sempre e moitas grazas por escutar. Este era o teu, non? Sí, non. Diu, como que sí. Ah. Bueno, agora sí, de verdad que non vou volver a subir aquí, xa está, xa... No. Xa creo que xa enfadei as persoas suficientes, espero con cariño. Non sei, non tiña... Poden repartilo entre as dúas veces, pero tiña na cabeza que só falaba unha única vez. Entón, podenme repartir todo eso que vos soltei, poden repartilo, pero, bueno, non o fixen. Non hai volta atrás. Encántame estar como así de... Eu normalmente non me poño así de nerviosa nos sitios. Vou a moitísimos sitios a falar e a facer cousas, entón parece maravilloso cando hai unha situación na que me poño evidentemente nerviosa porque quere dicir que está aquí... Bueno, que hai algo que se remexe e quere dicir que Ensaia foi a orixe de moitas desas cousas que me remexen e coas que eu puiden seguir adiante. Entón, pase o que pase, pois non sei, eu quero ser la Maradona e non sei se alguén viu a curta, pero bueno, eu sempre quererei ser la Maradona e declararme asasina de equilibrio e escollerme o atraco a man armada. E Elena Costenla, que vai sair aquí agora mesmo, que nos presenta outro proxecto increíble. Bueno, eu linme todo o que mandastes, eu lino todo. Fixen, sí. Utiliza a fotografía, a mí fascina a fotografía, en maio sai o meu poemario de delincuencia, no, desobediencia, es que xa me lío. A liña argumental está clara na miña vida, vai. Temos delincuente e agora temos desobediencia. A broma faise soa. E leva os fotogramas en Super 8 dunha curtametraxe de Iria Silvosa, de A Pena, e se todo vai ben, pois hai en maio. Elena Costenla utiliza a fotografía como ferramenta para dar voz e visibilidade a realidades que a miúdo quedan esquecidas e rescata, sobre todo, historias humanas para deixar testemunhos necesarios. Oxalá. Espero que sí. E teño que darche, sí. Esto. Trouxemos todos a chuleta. Boas. Gracias, Nuria, pola presentación. ¿Dónde está Nuria? Bueno, ¿dónde esté? Eu son Elena. Traballo en conservación mariña, traballo en comunicación, traballo en crear campañas para deixar todo isto un pouco mellor do que atopei, intentalo. Traballo intentando educar, remover conciencias, pero eu son fotógrafa. Todo o que fago, ao final, en todos os ámbitos nos que este a contar historias.
Collín a miña primeira cámara cando tiña 11 anos. Regalou a miña madriña antes de que meus pais me levasen a París porque sabía que morría por ter unha cámara. Fun a París, en esa viaxe fixen fotos de persoas. Con 15 anos, meu irmán ensinoume a utilizar unha reflex, porque, claro, a outra quedábase pequena se querías máis. Fun á rúa e fixen fotos de persoas. Pasaron case 20 anos dende a miña primeira cámara e sempre tratei de contar historias, de amosar as persoas e os lugares máis aló do que vemos a simple vista. A esencia detrás de cada xesto e a historia detrás de cada cara. En Galicia hai 772 talleres inscritos no Rexistro Xeral de Artesanía. Non sei cantos non están nese rexistro institucionalizado, pero sei que hai moitos que están sendo ignorados e que están sendo esquecidos. Cando eu era ben pequena, meu irmán, que é moi poético, el estaba tocando o piano e díxome: Elena, isto é absolutamente certo, Elena, ti crees que Mozart está morto? Eu dixen, hombre, eu diría que sí. El dixo que non, porque todavía tocamos as súas obras. Isto é algo que eu lle recordo moitísimas veces e que el creo que non lembra tanto como eu, pero a min marcoume un montón e despois, anos despois, chegou Coco de Pixar e reforzou esa idea que eu tiña, pero para min, o meu irmán dicíndome eso era un visionario absoluto. Entre os centos de artesáns de Galicia hai dúcias que agora fan traballos únicos. E isto é absolutamente clave. Agora. Son artistas que co seu labor tecen e teceron o fío conectivo da nosa cultura, de quen somos como pobo, e que en moitas ocasións parecen perderse baixo o aluvión de cultura pop. Agora son poucos, pero no pasado eran máis. Moitos deses artisáns desaparecerán algún día co seu labor se non somos quen de valoralos. Se non hai unha rapaza nalgún punto de Galicia que coñeza un destes labores e descubra que é a súa paixón, se non serven de referente. Contar as historias destas persoas non é só unha cuestión de lembranza ou polo romántico, de inmortalizalos, que nunca se sen esquecidos, senón un xeito de convertelos en referente, de que as súas historias e o seu labor cheguen a todos os artisáns en potencia que temos ao redor, de facer todo o posible para que polo menos os seus oficios cheguen a quen poida e queira continualos, de darlles o respecto que merecen en vida, de miralos coa dignidade que precisan e merecen. E diso vai o proxecto que presentei a Ensaia, de historias, de dignidade, de memoria e de exemplo. E se unha rapaza como Vera, que anda por aquí que ten 7 anos, comeza a pintar máscaras de entroido porque atopou este labor a través do meu proxecto e descubre que lle apaixoa, pois para min eu terei gañado. E xa está. Bueno, se eu estou nervioso, non me podo imaginar a xente que está aquí sentada, a xente na casa. Díxome a realización que teño que decir hola a xente que está en YouTube. Hola, xente de YouTube, gracias por estar aquí na gala. Eu son Jorge, un placer, estaba antes aí enfrente, cando nadie quería vir a falar conmigo, entón pensei, bueno, pues si la montaña no va a Mahoma, pues eu vou a Mahoma. A la montaña, perdón. Ambos. A historia, eu fíxome pinga porque eu creo no futuro, eu creo na xuventude. O sea, ten unos proxectos preciosos. Estuve lendo todos, son maravillosos e non podo imaginar hasta os 100 que había en este ano, non? E bueno, díxome Javier, Jorge, tes que sair e tes que falar e tes que hacer un sorteo e tes que falar con os familiares e si queredes máis pam, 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 pam. Eu pensei, bueno, pues vou a hacer o que hago mellor, que es ir hablando con a xente. Entón vou a empezar, xa están como mirándome así, intentando, no, que non me fale a mí. Nuria, non te preocupes, non vou a ir.
Teño aquí ao familiar do doctor de Manu, a nai, como que le disiches algo a tu fillo hoxe? Disfruta, hijo, que es mucho talento del que vas a estar rodeado hoy. Madriña. Ademais, quiere ir a Oxford. ¿Cómo ves eso? Está allí, pero con un pie en Galicia siempre. Y en el corazón y en toda la motivación que desarrolla en la actividad que está emprendiendo. Pues moitísimas gracias. Bueno, é maravilloso ter a nai aquí, as nais tamén da xente. Eu gústame moito os contos, gústame moito contar cosas da vida, podo falar por 10 minutos, así que tamén eu teño que cortar. Eu teño unha amiga con a que teño un pequeño xogo, que é a ver cantas pingas facemos, non? O sea, cantas pingas convencemos. Entón pensei, hoxe é un momento perfecto para ter pingas aquí. Entón eu sei que non todos somos pingas, pero hoy tengo un pouco de soborno. Entón, estou dicendo entón moitas veces, pero é porque estou nervioso. Alguén do público quiere facerse pinga? ¿Quién es pinga? Enséñame. Por que es bo facerse pinga? Para que non se vaya o talento, porque os valores que ten descubrimos moita do espazo de Galiza. Bueno, eso tamén me pone nervioso, xa vedes. Pero bueno, porque sí que é verdad que hai unha xuventude que ven forte e que non se pode ir daqui. E temos que luitar por ela. Bravísimo, moitísimas gracias. Claro que sí, claro que sí. Entón, veo unha mano por aquí. ¿Alguén quere facerse pinga hoxe? Bueno, aplauso, por favor. Sí. No esperaba. La verdad es que lo he tirado al aire. A ver si cae. Bueno, ¿cómo te chamas? Antía, chámame. Hola, Antía. Vas a facerte pinga? Sí, a verdade que, bueno, empecé a coñecer o proxecto porque, bueno, veño de invitada de Yasmina, de Jazz, que é unha das finalistas, e en base a iso empecé a ler sobre o que era Ensaya e como funcionaba, porque claro, ela apuntase a tantas cousas que eu non podo saber todo o que fai. E a verdade que me interesou moitísimo, que pensaba que bueno, era un proxecto mellor financiado a nivel institucional, e cando vin que era todo doazóns, flipei bastante. Entón, bueno, e logo, por suposto, estando aquí, escoitándovos a todos falar, non sei, estou moi impresionada e me gustaría, por suposto, colaborar, porque ao final eu tamén veño do mundo da arte e bueno, vexo, o sea, sei o imposible que é crecer dentro del e bueno, a forza que tes que ter non só mental, sino tamén de apoios e está super, bueno, é que estou flipando, a verdad. Bueno, pois moitísimas gracias por facerte pinga. Bueno, eu confío que te vas a facer pinga, entón é un pinky promise, temos que hacer a promesa de formar parte desta comunidade e te chevas tamén o libro de Nuria. Moitísimas gracias. Aí a tes. Podes pedirle luego una firmita, así, algo bonito, ¿no? Ah, vale, ven. ¿Alguén máis quere facerse pinga? Estou no momento, eu o siento. ¿Alguien más que se anime? Bueno, veo que os estamos un pouco aí esperando os siguientes para que falen os siguientes discursos. Pues entón, voy a hacer un pequeño sorteo e vou a pedir un favor a pinga máis xoven que temos. Porque eu estou aquí con Vera. Vera é a pinga máis xoven. Hola, Vera, que tal? Estoy bien, estoy muy contenta de estar aquí. Es la primera vez que vengo y estoy bastante nerviosa, la verdad. Bueno, lo compartimos, no te preocupes, Vera. Bueno, en unos años puede que estés ahí sentada, ojalá, la verdad. Necesito un favor. Aquí teño todos os nomes da xente que está aquí, incluídos os finalistas, a boa xente que estamos. Entón, eu necesito que saques un nome e o digas.
esa persoa se va a chevar unha cousa. Momentos de tensión, todos pensando, ojalá sea eu. Aí, como se chama? Elena Constela. ¡Es Elena! Pues Elena, chica, mira que ben que te chevas esto, está maravillosa. Se cheva, o libro de Punto de Araña de Nerea Pallares, que tamén foi finalista de Ensaya. Ose te chevas algo na mans, al menos un bon libro. Alguien así de últimas, porque me están ya diciendo, tempo, Jorge, vamos, mete caña. ¿Quieres facerte pinga? Lo siento, pero la economía personal no da ahora mismo. No pasa nada, no te preocupes que eu te entendo. ¿Alguien así que se anime de últimas? Alguien en YouTube, también podéis hacerlo desde casa, me chamáis, eu envío una cousa moi bonita na casa, un sobre. Bueno, pues vou a facer unha cousa máis, porque claro, gracias Vera, eu necesito un voluntario. Non te vas a facer pinga, o sí? Un voluntario, así que se anime. ¿Sí? ¿Ok? Venga, Javier, anímate. Eu necesito un número. Teño aquí a lista de todas as persoas que estáis aquí sentadas, estáis disfrutando da gala. Entón, puse os números en diferente orden. E necesito un número del 1 al 100. Esa persoa se va a chevar un vinilo de Camaño e Ameixeiras. Claro. Podía haberme feito pinga, carallo. Bueno, dime un número. Podo felicitarte por en 6 meses falar galego así? Primeiro. Sí. Vale, sí. Puedes. 34. Bueno, claro, sería tongo, ¿no? Si lo leo eu. Queres ler que persoa es? O 34. Iago Ríos Rodicio. ¡Iago! ¡Ay, perfecto! Pues aquí o disco de Camaño Ameixeiras firmado por elas. Aquí tes, que también fueron finalistas en Ensaya. Enhoraboa. Eres pinga? Sí que son. A min lioume lía. Sí. E que te hace estar todos os anos sendo pinga? Pois nós temos un proxecto cultural e que menos que apoiar tamén este outro proxecto, tamén polo que se comentou, porque ao final é un proxecto que non busca axuda institucional, simplemente a axuda de todos nós para sair adiante e para apoiar pois isto tan bonito que estamos vendo hoxe. Así que moito ánimo e facedevos pingas, facedelle caso. Gracias, Iago. Bueno, perfecto. Pues eu os animo vos a... Claro, aquí está complicado, sí. Si alguén de TVG ou a Xunta quere contratarme, pues me pode chamar. Estou libre para vos. E se non, bueno, por a xente que está en YouTube, se queredes faceros pinga, faceros hoxe. E a xente que está aquí, pues logo falamos. Necesito un par de persoas máis, eso sería bonito. Así que con esto vou a dar paso á seguinte persoa. Moita sorte. A verdade é que pensei que viña un vídeo. Agora, espero. Son Antía Meixeiras e fun finalista da Bolsa Ensaya no ano 2024, cando ganou Adrián Pereiro, que hoxe é o meu luthier de confianza.
E tive moitísima sorte de ser finalista porque iso abriu unhas portas a unha comunidade que me intentou axudar en todo momento a desenvolver a miña carreira artística. Así que estou tremendamente agradecida. Pero hoxe veño a falarvos aquí da residencia artística que ofrece Ensaia en colaboración co Colibén de Anceu, de África e Agus, e que tiven a sorte de disfrutar. E aquí estou neste paraíso, neste lugar tan inspirador no que puiden poñer a vida en pausa e dedicarme a facer música e a coñecer xente super interesante de todas partes do mundo e tamén a ver que hai outras maneiras de vida e ver como África e Agus tecen redes no rural, coa xente da aldea, dunha maneira amorosa, cariñosa, sustentable, sostible, que teñen toda a miña admiración con este proxecto tan fermoso. E moitísimas gracias a Ensaia por este regalo de disfrutar esta residencia artística e moitísimas gracias a Agus e a África por ser referentes totales. E nada, moitísima sorte, moitísimos parabéns a todos os finalistas, que estar aquí é un regalo. Un bico moi grande. Bueno, eu son Brais. Antes de falar do vídeo que acabamos de ver, quero transmitir a mensaxe que veño transmitir hoxe, que basicamente é que Ensaia non se creou como unha comunidade para poñer un parche na trayectoria das persoas que temos aquí. O vou tratar de explicar pouco a pouco. Vou empezar, claro, co vídeo de Antía, que algo que vimos experimentando ao longo destes anos, pero que cada vez máis nos damos conta de que temos que dar un paso adiante. Eu veño a falar da bolsa e veño a falar de como podemos impactar na trayectoria das persoas, non máis aló do que estamos a facer aquí hoxe, digamos, non? Entón, Antía, que xa a coñecedes, a maioría de vos, fixo unha residencia en Anceu e agora volveu a Anceu porque é un espazo increíble onde crear, onde desarrollar as cousas que precisa, onde coñecer a xente maravillosa. Nada, pois ali a temos, dende ali nos manda o vídeo. Quería ensinarvos tamén este cómic de Chano, unha historia sobre o pobo de Anceu, a Cienito. Chano anda por aquí no público, tamén foi finalista. O cómic tamén o desenvolveu nunha destas bolsas residencia en Anceu. Temos as persoas que foron bolseiras o ano pasado, non? Que foron Adra, non sei se temos a imaxe. Sí, Adra Pallón, que está a traballar nun proxecto espectacular monitorizando toda a costa galega. Aí temos, os negativos que están aí a cocerse para nos próximos meses facer a presentación do traballo que está a realizar. E tamén temos a Ana, que é finalista do ano pasado, que está aquí entre o público tamén. E que está a desenvolver o seu proxecto maravilloso da Seara con artistas increíbles. Nada, xa a coñecedes, a poderedes seguir porque vai estar con nos durante toda a súa trayectoria. E temos a Nuri, temos a Adri, e temos a estas 32 persoas xa finalistas de Ensaia. O problema que temos sempre é que de estas 32 persoas só podemos becar algunhas. Entón parece que só podemos axudar algunhas persoas, non? Ese non é o noso proxecto, en realidade, non? Entón, volvo á mensaxe inicial, que é que Ensaia non existe para poñer un parche na trayectoria das persoas, senón que este ano estamos a conseguir encontrar un pouco máis o discurso que precisamos e que sentimos, que é que existe, Ensaia existe, para construir os cimientos das súas trayectorias e para soster esas trayectorias ao longo do tempo, para acompañar as persoas ao longo da súa trayectoria, non? Ese é o proxecto de comunidade, en realidade, que temos, non? E con isto en mente, con esta idea en mente,
temos que entender o contexto no que estamos para entender o que podemos facer desde Ensaia. Entón, claro, é un contexto, comparto non o sentimento que Nuria trataba de compartir antes aquí, é un contexto particular, non vou dar 3 puntos que creo que diferencian 40 anos atrás do que vivimos hoxe, non? 30 anos, 20 anos atrás. Un é a comparación, non, que temos hoxe en día. A comparación antes era máis local, nos comparábamos pois, coa xente que tiñamos al lado, nos comparábamos coa xente con que traballamos, agora a comparación é permanente, é global. Vemos a todo mundo facer de todo e nos comparamos todo o tempo con todo o mundo porque estamos sobreexpostos a ver o que fai todo o mundo. Entón, a comparación pasou de ser algo pequeniño a ser algo moi grande. Vemos que antes, o futuro, se te esforzabas, bueno, máis ou menos podía garantizarse, non? Agora, con moito máis esforzo, costa moito garantizar o noso futuro. Hai moita máis incertidumbre, hai moita máis precariedade, non? Entón, a pesar do esforzo enorme que se está a poñer, hai moita incertidumbre e moita complicación por garantizar esa sostenibilidade, non? E despois, que toda esta sobreexposición que temos fixo que antes había momentos de presión concretos, non? Na familia, no traballo ou no que sexa, a vivir nunha presión continuada, non? Temos presión todo o tempo. Presión do que vemos, presión do que vivimos no día a día. Entón, claro, ese é o contexto un pouco no que nos movemos, é o que detectamos, isto é o que quería explicar, non? É que estamos a convivir cun montón de problemas ao noso redor ou de persoas que están a padecer moitos problemas de saúde mental. Non? Incluso hemos detectado esta situación entre moitas das persoas que foron finalistas de Ensaia. Entón, claro, cal é a nosa labor como comunidade, non? Aquí é un pouco o que temos que dar un paso ao frente. Entón, bueno, con todo isto, o que podemos facer na práctica, non? E que o que estamos a traballar é en multiplicar o formato ou as formas nas que podemos axudar a xente que entra na comunidade, non? E iso é algo que vamos a ter que traballar entre todas, co paso do tempo, pero sí que quería dicir, non, que este ano, xa este ano pasado, este ano que ven, vamos a ofrecer bolsa residencia outra vez, porque é unha forma totalmente diferente de impulsar, vedes Santía que sigue aí, non, traballando na súa trayectoria. Entón, imos ofrecer bolsa residencia para poder desarrollar os seus proxectos. Imos ofrecer outros formatos como bolsa obra, lle chamamos, non, que, bueno, pois ao mellor podemos mercar unha pequena obra de algunha das persoas finalistas, non? Eso, ao mellor, sirve en momentos puntuais para, bueno, dar pequenos impulsos, non? En vez dun impulso tan grande. Temos a bolsa de visibilidade que estamos a traballar co podcast, que queremos multiplicar, bueno, todas as persoas finalistas van a participar no podcast, non? Temos o formato na mente de unha bolsa evento, de, bueno, pois ao mellor hai un momento estratégico na vida dunha persoa finalista onde favorecer a que faga un evento multiplica o seu potencial, non? E logo temos en mente a bolsa escuela, non? Que, bueno, ese poñer os cimientos, non, na trayectoria, un espazo onde, bueno, traballar en conxunto, en como construir eses cimientos, digamos. De cara ao ano que ven, o que sí temos claro é que se isto non pode chegar, porque todavía non somos 1000 pingas, pero estamos no camiño, si imos facer un encontro de finalistas, onde as 32 persoas que foron finalistas se poidan xuntar para traballar xuntos, para aportarse, para poder xerar esa comunidade que é a que realmente vai construir eses cimientos, non? Para que as trayectorias poidan manterse ao longo do tempo, que é o noso obxectivo en realidade. Entón, con todo isto, nada, eso. Reitero, simplemente para finalizar, que o obxectivo de Ensaia é impactar de forma real na vida das persoas que temos aquí para que poidan desenvolver a súa carreira en Galicia, para que poidan digamos, ser tractores, non, de todo o resto da comunidade, que podamos convivir, non, nun espazo en Galicia de forma que non só que estemos orgullosos, non, de estar aquí, senón que sexa un sitio onde vivir dignamente.
non? Que ese é o final obxectivo de estar aquí. Vale, e con todo isto... Con todo isto, despois deste momento intenso, paso a presentar a unha desas persoas que queremos que estén con nós durante toda a súa trayectoria, que é Adri. Adri é o noso artista de cómics, é o terceiro ano que se presenta, quero mencionalo, me parece importante. O primeiro ano obtuvo mención, non? O segundo foi finalista e este ano volve a ser finalista. Así que, moitas das persoas que estades aquí xa o coñecedes, así que nada. Adri. Hola. Moitas gracias por terme ata aquí, outra vez. Para variar, non sabía moi ben sobre que falar hoxe. Non me gusta moito falar de min, así que, como a última vez que estive aquí, ia falar dunha das obras precursoras do cómic galego, pero vou facer un pequeno esforzo e contarvos algo que me pasou fai pouquiño. A finais do verán, fun invitado a un evento de xóvenes creadores. Era unha viaxe longa pola estrada, pero despois dunha primeira metade de ano complicadiña, a verdade é que me apetecía, así que, enchimos o coche e marchamos. Durante unha importante parte da miña vida, tiña que visitar a miúdo Ourense, polo que a idea de cruzalo de novo, a verdade que me apetecía un montón. Ainda se me estremece o peito ao recordar os quilómetros e quilómetros de montes e aldeas arrasados que atopamos. Quizá foi unha hora e media de paisaxes e fogares queimados de cinza. A pesar de como moitos medios cubriron esta catástrofe, intentei estar informado durante o verán, pero a verdade que ningunha foto ou grabación fai xustiza ao horrible que era aquilo, e iso que nos estamos vendo a posteriori. Pero, finalmente chegamos ao evento, onde se celebraba o evento, e, un pouco coa idea de distraernos un pouco, de coñecer a xente lista destas industrias, pero a distracción non durou moito. Nada máis entrar, vímoslo ali chantado, enorme, presidindo a entrada, un cartel feito con IA xenerativa. Por desgracia, esta situación é bastante habitual hoxe en día, pero o problema non é só que se sustitúa unha persoa, senón tamén o problema é que esa tecnoloxía que se caracteriza polo desmesurado consumo de enerxía, a vulneración dos dereitos de autor, ameazado cervo lingüístico, a precarización dos empregos que non logra destruir, e polo que xa é un meme en internet, o consumo indiscriminado e masivo de auga. Auga como a que faltou este verán. Estamos a vivir un momento complicado, como ben dixo Nuria fai un momento. Sei que houve algún que non o fose. O individualismo, a productividade, a desconfianza nos silla cada vez máis. A isto hai que sumarlle un contexto de crisis climática e da vivenda. E a solución que se propón a todo isto está neste tipo de avances. IA xenerativa, avances tecnolóxicos, privatizados, non normalizados, a servicio de multimillonarios. Estos avances que nos desprazan nos cartéis das festas, nas viñetas de ilustracións dos periódicos, incluso en moitos libros ilustrados hoxe en día, esta tecnoloxía estáse a cargar os poucos traballos alimenticios que nos quedaban. Alimenticios porque nos permitían conseguir algúns ingresos mentras levábamos a cabo proxectos máis longos, estar un pouco menos precarizados. A última vez que estiven aquí, dixen que o Ensaia era un exemplo para as institucións. E non só hoxe creo que é máis certo ca onte, creo que é un exemplo para todos. A colectivización, a asociación, o espírito ácrata que vexo aquí hoxe, poñendo foco no humano e no seu contexto, creando comunidade, é a verdadeira forma de progresar e mellorar a situación. E nada, moitas gracias por terme de novo.
Caray, ¿eh? Bueno, gracias. Bueno, nada, gracias, Adri. Placer escucharte, como sempre. Agora vou presentar, bueno, rapidamente a Manu, porque quero que se presente el. Manu é o noso médico. Manu, bueno, vamos dicilo, estivo en Harvard, está en Oxford, está a desenvolver a súa trayectoria para curar o Parkinson. Bueno, nada, vou dar paso porque el vai falar moito mellor que eu do seu tema. Así que nada, Manuel Rico. Bueno, o primeiro, moitísimas gracias a todos. A expectativa de estar aquí o día de hoxe, nos primeiros meses despois de chegar a Oxford, de estar todo o rato preguntándome cousas, hipótesis, experimentos e demais, hei de dicirvos que doume moita enerxía. E, bueno, a historia de como acabei aquí hoxe, na gala de Ensaia, un vernes 6 de febreiro, a verdad que ten a súa gracia. Fai uns meses, volei a Oxford co desexo de entender o cerebro e poder nalgún momento volver a Galicia para crear un centro de investigación en neurociencia cheo de xente con desexo compartido de axudar os pacientes. O día despois de chegar, paseando polo centro dunha cidade con bastantes parecidos a Santiago, atopeime con Javier e con Aidé, de que falábamos antes. Isto non é broma, pasou. Tiven claro que tiña que intentar formar parte deste proxecto, por suposto. Cando falas cos mellores científicos e científicas do mundo e lles preguntas polo factor máis importante na carreira de quen quera dedicar a súa vida a enfrentarse a problemas sen solución, a resposta soe ser a mesma, a paixón. Teño claro que emocionarme co que fago é a única maneira na que conseguirei descubrir os segredos do cerebro e, por tanto, podería axudar os pacientes. Como diría Santiago Ramón y Cajal, o sentimento da patria é un dos motores máis poderosos que existen. Eu non sei moi ben, tampouco el, como funciona este motor, pero que sí que sei é que cando penso en Galicia, emociónome e atopolle sentido o meu esforzo. O ano pasado, un poquinho de ciencia agora, o ano pasado, mentres rotaba no Hospital Xeral de Massachusetts, din cunha estrutura nerviosa chamada cerebelo que contén o 80% das neuronas do sistema nervioso central. Non obstante, a comunidade científica leva moito tempo considerando o cerebelo como unha estrutura fundamentalmente encargada do equilibrio e da coordinación dos movementos. Nada máis lonxe da realidade. Agora, sabemos que é clave no trastorno de espectro autista, na esquizofrenia, na enfermidade de Parkinson e en moitas outras enfermidades neuropsiquiátricas. En Oxford, quero utilizar un novo escáner cerebral para entender o cerebelo e así poder desarrollar terapias de estimulación cerebral dirixidas a unha estrutura descoñecida, pero que poden mellorar a vida de moitos pacientes. Nada máis. Gracias porque días como hoxe cargan as pilas. Vale, pois nada, solamente subo aquí para dar paso ahora a Patri, a nosa queridísima compañera. Espera, Brais. Quen é? Como que quen son? Levo toda a gala esperando a falar. Eu penso que xa me vai tocando, non? Sí, xa sei quen é. Bueno, perdoa, que non tivemos tempo para darte paso. Como que non tivechedes tempo? Pero se levades unha hora subindo e baixando xente daqui.
Parece isto xa unha peregrinación. Vale, sí, bueno, é verdade, é verdade. Bueno, pois nada, antes de seguir, perdade, permitídeme presentarvos a nosa convidada máis especial. Un aplauso, por favor, para Pingo. Bueno, xa está, que me poño colorado. A verdade é que é unha maravilla poder estar aquí hoxe con todas as miñas compañeiras as pingas. Que guai. O que pasa é que mirándovos hai moitas caras que non coñezo. Eu penso que non todas son pingas, non, Brais? Non todas son pingas. Vaya. Pero bueno, mira, isto tamén é unha oportunidade para chegar ás 300 pingas, porque se toda a xente que está aquí e non é pinga, se fai pinga, xa casi chegamos ao objetivo. Eu, ademais, estou desexando ampliar as miñas amizades no WhatsApp para enviar todas as comunicacións de ensaio. Pensar que despois casi ninguén me conteste, todo o mundo me deixan visto. Pois que sepades que Pingo existe, que son eu, e que teño sentimentos. Un pouquiño de cariño non estaría mal. En fin, bueno, eu só quería saudar e desexarlles toda a sorte do mundo aos 8 finalistas. Así que nada, xa me vou a seguir traballando, que eu bolsa de momento non teño. Vémonos noutra. Quero os pingas. Bueno, pois nada, despois deste acompañamento tan especial, agora sí dou paso a nosa compañeira Patri. Voulle quitar todo daqui para que non lle pase como a mí. Gracias, Brais. Bueno, non quero facer aí unha entrada triunfal como Brais, pero bueno, eu veño a falarvos nun, 5 minutiños do proxecto dentro da Bolsa Ensaya, que é a máis importante, outro super importante que se chama Mil Futuros. Mil Futuros é un proxecto que o seu nome xa o di todo, non? Mil Futuros, o sea, se o noso propósito como comunidade é impactar na xuventude en Galicia, como non chegar a xuventude xove, non? A que está nos institutos, a que está nos colexios e a que necesita ter moita máis información que a que tivemos nós cando estábamos aí e tiñamos que decidir o noso futuro, non? Ese é o lema co que nace Mil Futuros. E Mil Futuros fai 5 anos, empezou con Javi, con Luís e con Hugo, que estaban aí pergeñando e diseñando este plan. En ese momento tamén se lles ocorriu que non só é necesaria a Bolsa Ensaya, senón que é importante impactar na xente xoven, nas seguintes xeracións, e que esta comunidade de xente que está aquí, que ten mogollón de profesións e mogollón de trayectorias moi distintas, pode ser conselleiro e conselleira desta xente xoven. E deso nace Mil Futuros. Hugo Lúa, que é o gran fundador de Mil Futuros, que nos estará vendo dende Canadá, nada menos, é capaz de impulsar e mover este proxecto en interminables reunións virtuais na que outro compañeiro que está aquí tamén, Javier Boquete, e máis eu e moita xente máis da comunidade Ensaya, decidimos e pensamos como facer esas charlas neses coles, non? Este é un exemplo. Non fai ningún mes que estivemos aí nun cole en Vigo. Aquí estábamos Hugo, estaba Ágata, que tamén se uniu aí ao proxecto e contaba a súa experiencia de o que vivir en Galicia sendo polaca, de a súa trayectoria de vida e como, ten un impacto sendo, educadora nos dereitos humanos en Europa, no Parlamento Europeo. Entón, tiña moitas cousas que dicirlle aos rapaces de como chegar a ter esa profesión e como dedicar a súa vida a eso, non? Entón, nada, a historia de Mil Futuros é que vamos aos coles e aos institutos, chegamos ali e preguntámoslle cales son as súas dúbidas, cales son os seus medos, cales son as súas, aspiracións, desexos, se tiveran que pedir, non tiveran ningunha limitación de que queren facer, que farían, que lexirían, non? Esa é a idea, escoitalos, estar aí 2 horas escoitándos e dicíndolles que o máis importante é que son decisións moi difíciles nese momento, non? Que non tes moita rede, non tes moita información e que aquí hai unha comunidade de casi 300 persoas, que esperemos que xa sexan 300 persoas, que poden tomarse un café con eles virtual e axudarlle nesa profesión na que queren aspirar, na que queren ser e cales foron os primeiros pasos que les diron e que lles axudaron a ser o que son hoxe. Isto,
ao final son exemplos, porque isto leva 5 anos, estamos moi afianzados en Vigo, hai 2 coles cos que traballamos moi activamente, e hai exemplos reais de persoas reais que están aquí, como Ingrid, que a estou vendo, que foi unha das que se atreviu a preguntar e dicir, bueno, que eu teño dúbidas, non? Porque podes preguntar cando estás na gala aí, na charla, no cole, non? Pero tamén o que decimos é que nos facemos mentorías, non? E que se despois da charla se chegamos a darche algunha dúbida ou a propoñerte algo que se che moveu aí no corazonciño, bueno, temos un programa de mentorías que podemos falar con eles e, bueno, escoitamos as súas preguntas e buscamos as persoas máis adecuadas para que lles podan responder a esas preguntas, non? Ese é o caso de Ingrid, ese é o caso de Iago, que é a seguinte imaxe, que creo que é unha imaxe que está moi chula, que deixas en palabras, porque Iago chegou e preguntounos, eu quero traballar na Fórmula 1. E foi como, guai, vale, como facemos? Hai alguén na sala que sexa mecánico ou traballe na Fórmula 1? E resulta que esta comunidade é sorprendente, e había unha persoa que era amiga dun amigo, que é a cousa da xenerosidade, da rede, non, que queremos construir, que falou con Iago. Hoxe, 3 anos despois disto, 3 ou 4 anos, pois Iago está competindo na Fórmula 1, e isto foi hai uns meses nun campeonato internacional en Croacia. O sea, que estas cousas pasan, estos exemplos son reais, e este é o impacto que queremos facer en Mil Futuros. E xa sen falar moito máis do programa Mil Futuros, só dicir os propósitos que temos para este ano, que tamén traballamos aí por pensar onde queremos chegar en 2026, non? E o ano pasado, se estivechedes na gala, os lembrades do que o dixen, falamos de que queríamos impactar no rural, non? Porque hai distintas realidades, e Galicia tan rural como urbana, ou quizáis máis rural que urbana, non? E queríamos estar aí tamén neses coles, no rural, e recoller ese sentir, esas inquedanzas que poden ter os rapaces do rural, non? Entón, bo que dixonos, pero es que o rural temos que chegar a xente antes, non podemos facer as charlas en segundo de bacharelato, temos que chegar en cuarto da ESO. Entón, claro, aí pasousenos pola cabeza que facemos legalmente con isto, non? E temos tamén unhas asesoras maravillosas que son as dúas irmáns Cris e Paloma de Juan, que mandolles un bico moi grande dende aquí, que son dúas mullerazas abogadas que nos están a axudar a intentar adaptar a nosa política de privacidade, a nosa modo de actuar coas persoas que son menores de 16 anos para poder facelo de forma correcta e poder darlles ese servicio tamén nos coles rurais. Hai coles rurais que xa nos están aí a petar na porta e queremos traballar con eles, pero queremos traballar de forma legal, non? Nunca mellor dito. Ese é o noso obxectivo, manter eses coles que temos afianzados en Vigo, entrar no rural, e se desas charlas que damos nos coles salen 5, 6 mentorías que levamos facendo nestos 5 últimos anos, podedes facer a multiplicación e sabedes a cantas persoas estamos a impactar en Galicia, e o propósito é chegar a 1000, que creo que non é difícil, non? Igual o podemos conseguir pronto. E iso é todo, así que animo vos os que non sodes pingas aínda, que non será porque non o dicimos veces hoxe nesta gala, que a vosa contribución tamén vai para este proxecto que é super interesante e bonito. E xa quedan 2 persoas, só. Bueno, paso a presentar, porque, claro, estarán as 2 últimas, estades aí mortas de medo xa, non? Bueno, quedome o mellor casi aí, 2 mullerazas do rural. Veña a falar do rural e aquí quedan as do rural. Entón, paso a presentar a Jazz de Luaces, que é música e artista multidisciplinar, que é de Mazaricos e quere impactar en Mazaricos. Entón, ten un proxecto chulísimo, que é o de cantar montañas, se quere facer música e escribir e debuxar montañas e a súa vez cantar as montañas. Quero facer dende un espacio que ten, que é a casa onde naceu a súa nai e onde viviu a súa avoa, que é un espacio de creación colectiva precioso que se chama A Bubela. Bueno, deixo-vos con Jazz, que contará vos moito mellor o seu proxecto. Bueno, moitas gracias.
Eu son Jazz e quero ser un prado verde onde poder descansar. Son música e artista sonora e teño un espacio de creación en Mazaricos. Levo unha vida facendo música popular e tamén fago música experimental, con sonoridades que beben da música popular e do rural de onde son. Creo que hai un xeito dentro da música popular que é o que a vertebra e a distingue. Non tanto cantos ou melodías que se repiten e se reversionan, senón unhas formas que se caracterizan e que caracterizan a música popular gallega. Os códigos, os melismas, as tonalidades, as historias que contan. Unhas sonoridades que fan que sexa única. Estou a investigar estas fórmulas. Estou a crear a miña propia forma de compoñer, de facer cancións, de contar. Para iso, agora, presento este proxecto que se chama Cantar Montañas. Nel creo partidas de partituras visuais da paisaxe, composicións e cantos que saen das propias montañas. Desta forma, artello a música arredor do propio territorio, como un mapa, e dos elementos, das historias e das persoas que forman parte del. Quero crear e facer portais aos meus outros mundos e atopar o camiño para facelo. Creo tamén que todos os povos teñen historias que contar, que as historias e cancións que compartimos nos fogares durante as noites de inverno ou nos bares ou foliadas son unha forma vital de preservar e transmitir os coñecementos e tradicións e que permiten que un pobo se defina. Este continuo retrato é realista, informal e moi espontáneo, porque a informalidade está máis preto da verdade e que iso seja sendo así. Quero agradecer a aquelas que sosteñen, que nos cuidan, a miña nai, a miña familia e amigas, que fan que a vida sea máis fácil. E a Ansaia, que tamén é un prado verde onde descansar, unha pinja que refresca e dá impulso e un pouco de luz nesta viaxe. Gracias. Bueno, xa a derradeira da derradeira. Mariluz, estarás nerviosísima. Bueno, pois xa vos presento a Mariluz Pascual, non vou che facer aí rabiar, educadora social e escritora e unha mente creativa que busca transformar nas 29 aldeas de Vilar de Vos. Entón, o seu proxecto utiliza a palabra para dignificar o rural e conectar as xeracións, rescatando a memoria viva da nosa xente maior. Contanos, Mariluz. Bueno, vou intentar seguir un discurso que teño aquí, pero, bueno, non prometo nada. Quero, antes de empezar, que dedes un aplauso porque isto está sendo tremendamente increíble e creo que non lo merecemos. Bueno, que sepades que estou temblando, se en algún momento me tembla a voz, pois non vos espantedes. Son Mariluz Pascual, como dixo Patri, veño de Vilar de Vos, da zona de Verín. Son educadora social e escritora. Traigo un proxecto que é Entre voces que nos unen, no que pretendo recuperar a memoria oral das 29 aldeas de Vilar de Vos. Todo isto empeza a través desta foto que, bueno, como vedes aí, é un bar da miña aldea no que hai, pois, uns cuantos veciños que se reuniron e a nena que está aí son eu de pequena. Isto é todo o caldo de cultivo para o que ven despois. Para min é super especial porque, bueno, como ben dixen, aí empezou todo. O meu avó foi, bueno, que é o que está ao lado co bastón, foi o que realmente bueno, foi como precursor realmente,
porque foi, bueno, o que me levaba por a aldea, me sacaba da casa, e íbamos a todas as casas do pueblo. Bueno, de feito, a min dicíanme que era como o Marrauchiño de San Antonio, porque creo que recorren todas as casas. E foi aí onde vin o valor que ten escoitar as historias, as anécdotas, os contos, o recordo que lle queda a xente, o sorriso, porque falamos de que o rural está morrendo, pero eu creo que ten moito futuro por diante. Logo, outro dos... Outra área onde vin o valor que todo isto ten é no meu primer traballo como, bueno, aunque son educadora social, son tamén integradora. No meu primer traballo atopeime co contacto ca xente maior de pleno, e onde vin a importancia de escoitar, pero escoitar non é só oír, senón tamén recoñecer o invisibilizado. Entón, para min foi como un impacto supergrande. Estou vendo que xa se me acabou o tempo, sinto-yo, e con todo isto quero transmitir que, de verdad, si non queremos que o rural morra, se non queremos ser simples espectadores, debemos, de alguma maneira, mobilizarnos. Como dixo unha persona que para min está se convertindo en bastante importante, hai que sementar pequenas parceliñas, pequenas accións que ao final fan unha gran montaña e un gran impacto. E nós, as persoas novas, os meus compis, xente como a que estades aquí, somos as que de verdad podemos facer algo, as que podemos mover e non ignorar todo o que está pasando e todo o que pode pasar. E, bueno, non vos vou dar máis a tabarra. Moitas grazas. Paso ahora a Adrián Pereiro, non? Que vai facer algo. Bueno, chámome Adri Pereiro e son luthier. Dedícome á construción de instrumentos de corda frotada, onde pois intento levar o foco á construción de violonchelos. Cando fixen por primeira vez o meu primeiro violonchelo, cambiou o meu concepto sobre a lutería e sobre o que eu entendía como que era construir un instrumento, non? Era un instrumento que me aportaba unha grandeza, unha sensibilidade, un contacto físico que non encontrara ata agora con nada. Traballar nel, telo nos teus brazos, era algo moi sensorial. Un chelo 4 historias nace co obxectivo de preservar, de manter e de dar un futuro a un instrumento como o violonchelo mediante as historias de persoas que impactan culturalmente, artísticamente, económicamente e humanamente nesta terra. Esas 4 historias están enfocadas cada unha nunha das 4 provincias de Galicia. Nesas 4 provincias obtemos dela a materia prima que facemos este instrumento, o violonchelo.
Bueno, pois emocionime un pouco a ver ahora o tráiler do documental, porque das a vista atrás e te das conta de que hai moitísimas persoas ao noso carón que queren axudarte. E cando pensas que non, cando pensas que todo son trabas, portas pechadas, muros, pois sempre vai haber unha persoa que che dé un sonriso e che diga, venga, va, vamos para diante. Así que, nada, o documental, que bueno, está disponible para ver en aberto en YouTube e mediante tamén a página web, foi dirixido por Arián Quinteiro e por Borja Freire e montado por Martín e por Tomás, que, a verdade, me apetece dar as gracias outra vez porque este documental non sería posible se non o fixeran eles, porque o fixeron totalmente de forma desinteresada. Entonces, aquí non están, pero quero vos pedir un aplauso para eles, por favor. E, bueno, entón aquí unhas palabras. Bueno, vou respirar un momento, porque a verdade estaba moi tranquilo hasta un minuto, pero... Bueno, vou contar un conto que me dixo ahora Ana, así tamén rompo un pouco o hielo. E díxome que é certo, díxome, jo, esta promoción ten un pelazo toda, e é verdade, Bueno, ten un pelazo e ten un talento increíble e cada ano creo que sorprende máis todas as persoas que se presentan porque está un abanico moi amplio de diferentes disciplinas, tamén ten campos de investigación superpotentes e, en certo modo, non deberíades estar aquí porque tendríades que ter todas as facilidades para poder levar a cabo os vosos proxectos sin ter que estar realmente pedindo nada, porque vos tedelo todo. En ese sentido, vos quero dar as gracias, porque todas as persoas que se presentaron todos estes anos, os 8 nominados cada ano, teñen un potencial impresionante e merecen poder desarrollarlo en algún momento da súa vida, o sea que ojalá podades facelo, porque de verdade pido vos un aplauso para eles, porque son... En serio, E, bueno, vou a falar xa e leo isto. Javi, non leo máis veces máis cousas, que me dá moito corte xa. Bueno, estructuro, digamos, me encanta estruturar as cousas. Estructuro, digamos, isto en dúas partes. Un primeiro plato, un plato potente, bueno, con unha mezcla de sabores, vamos a dicilo así, e logo, pois, presento o postre que é un poquinho máis doce, que é esta peza que os conto, vale? Bueno, isto non tiña moi claro o que iba a decir e, bueno, teño que dar as gracias a Nerea que está por aí que me axudou a deseñar e a dar unhas pequenas pinceladas sobre unha idea que tiña na cabeza, non? E penso que despois de 2 anos nos que tanta xente apoiou e confiou neste proxecto é preciso tamén reflexionar sobre o que sucedeu e, por desgracia, sucede actualmente. Por iso quería hoxe dar voz a unha persoa que foi para min unha gran inspiración e para moitas e moitas persoas de xeneracións cercanas a miña e da nosa, pois un acompañante, un acompañamento moi potente. Nun libro de campo que escribiu no seu voluntariado en Nicaragua no ano 2004, Rafael Sánchez Fernández, coñecido cariñosamente como Rafa ou como abuelo, decía o seguinte: «Este es el país que he estado buscando en mis sueños, un lugar azotado por todas las plagas humanas, cuyos habitantes de fraternal y generosa humanidad no merecen esta suerte. Un lugar hermoso, pero cuya mayor belleza está en el interior de las personas. Un mundo sin esperanza que se agarra férreamente a la vida. La labor es abrumadora y sobrepasa con mucho las posibilidades de un individuo en concreto, pero en estas cuestiones cada uno de nosotros tenemos nuestra propia responsabilidad personal que non podemos ni debemos eludir. O lugar do que Rafa estaba falando era o barrio Jorge Dimitrov en Nicaragua, pero podería perfectamente estar a falar de calquer lugar en Palestina, en Siria, en Etiopía, no Congo, en Ucraína, Irán, África Occidental e, por desgraza, en moitísimos máis lugares do mundo que descoñecemos que está vendo un conflicto. Decían nunha campaña por Palestina, soster unha panadería, un taller de costura ou un campo de olivos non é só unha forma de gañarse a vida, é unha forma de resistir. E se eles resisten,
nós temos que posicionarnos e actuar coas nosas ferramentas de traballo, coas nosas creacións. Hai futuros brillantes, inspiradores e motivantes que forxarán os pilares do que esperemos que sexa un futuro. Pero non esquecemos que moitos destes futuros brillantes están soterrados baixo a terra, ruínas, sangre e lágrimas. Por elas e por eles, pídovos que non esquezamos. E todo é política, non hai excusas. E agora vou falar do segundo plato que é o postre de todo isto. Bueno, isto é a impronta que quero regalar a Ensaya, porque, bueno, pois me deron a oportunidade con esta bolsa de poder facer algo que para min era un soño e que a día de hoxe no meu campo profesional e personal pois me aportou moitísimo, tanto na parte laboral como na parte de creación e na parte de investigación, porque como ben dixo o ano pasado tamén, pois grazas tamén a persoas que están colaborando con diferentes proxectos de investigación acústica en diferentes lugares do planeta, pois escolas como por exemplo onde estudei eu, pois tamén están agora investigando sobre as posibilidades de madeira. E aquí falose de temas moi interesantes hoxe e entre eles o medio ambiente, que me parece superimportante. E bueno, isto que traigo aquí realmente é unha voluta, pero é unha voluta de madeira galega. E o obxectivo deste elemento non é do chelo, non lla cortei, este é outra que fixe, non pensedes. Pero o obxectivo é, sobre todo, reeducar aos músicos e as músicos en que hai escaseza de certas materias primas, entre eles a madeira, e de certas madeiras en concreto, como poden ser o ébano, o arce ou o abeto, especialmente o ébano. E madeiras como o Pernambuco, pois outro tanto nos arcos. Entonces, explorar as posibilidades que nos ofrece a materia prima da nosa zona é unha investigación dura, pero se podemos ao menos conseguir utilizar un 20, un 30% das madeiras locais, estamos contribuindo a unha menor pegada en impacto de huella de carbono. E nada máis, estas son as 7 madeiras que están aquí en formato de taquitos, de reparación. E, bueno, pois, ahora creo que só me queda de novo dar as gracias a todos por estar hoxe aquí e convidar a que suba aquí a Ana, que vai a facer algo guai, creo, non? Vou a facer deixar de sufrir esta xente, pobriños angelitos míos. Bueno, grazas, Adri, que ilusión volver a estar aquí, moito máis tranquila para dar vos novas. Vasme axudar, que sí? A ver. Abrir o sobre. Aquí, abrir o sobre, chin, chin. Bueno, vamos a anunciar cal é a persoa gañadora da bolsa este ano. Bolsa Ensaya. Un aplauso para todas. A persoa gañadora da bolsa Ensaya deste ano é Adrián Jamardo Fernández. Cuidado que hai máis vocales tamén. Seguro que dentro dun rato se me ocuparía algo moito mellor que decir, pero bueno, moitas gracias. A verdad que para mí xa era unha victoria que un proxecto de cómic estuvese 2 veces finalista e unha mención de honra nunha
nunha bolsa multidisciplinar tan aberta como esta. Creo que é unha moi boa señal de que, bueno, de que a banda deseñada está saindo do nicho, está deixando atrás todos esos prexuizos e todos esos estereotipos que cargou durante moitos anos. E nada, moitas gracias por isto, por deixarme falar un pouco de cousas do noso sector, como está afectando a IA, e o necesario que se fai cada vez máis este tipo de iniciativas. Nada, voume intentar sentar agora. Moitas gracias. Y el Goya, el mejor actor, para Javier Cebreiros. Sempre... Ninguén quere esta parte, é curioso. Tres cousas, vale? E rematamos. Podedes tomar algo, estar e desfrutar. A primeira foi a máis importante que tivemos en conta. Cando Adri foi seleccionado de finalista, pedímoslle perdón, porque non, o sea, es finalista sen saber, o sea, se decide esta semana quen leva a bolsa. E claro, como igual es finalista outra vez, nós estamos aquí, isto non é un concurso, sabedes? Isto é un recoñecemento, un apoio humilde, que só temos un de momento para toda esta xente. Entón foi como, Adri, perdoa, pero claro, que igual, nada. Entón tamén faime ilusión poder dicirlle aos demais que Adri é a terceira vez que se presenta esta bolsa. É moi fermoso ver como evolucionou, é moi fermoso ver que sigue creando, e a verdade tamén, pois, para nós foi como, é fermoso que poder trasladar esta mensaxe a todas as demais, non? E igualmente, pois, penso que podemos decir con honra que este ano estivemos ao teu carón no que puidemos, independentemente de que sen saber se te ibas a presentar de novo, non? E, bueno, mensaxe para todas as demais tamén, non? Que queremos que se sea a longo prazo de verdade. Despois, non estou tan afectado como outros anos pola culpa que sinto de que 7 persoas non levedes bolsa, e penso que é algo que sentimos todas. Primeiro, porque estou vendo que cada ano hai finalistas a que estamos impactando e que de verdade están pasando cousas en algunhas vidas de algúns finalistas por un contacto, por un café, porque alguén doa cartos a unha persoa en concreto. Estas cousas pasan, non sei se van a pasar, pero sei que imos estar ao vosso lado, toda a xente, e isto tranquilízame moito. Xa remato, non? En liña con isto, este ano pasaronme dúas situacións concretas. É verdade que cando estábamos, eu fun visitar a ID, a esa referencia que temos en Londres, fomos visitar Oxford e de repente alguén me di, ti eso de ensaya? E non esperaba atopar a Manu ali, non? Que en riba únenos Carracedo, unha referencia que temos aquí, non? Que está sempre. Outro día, falando de ti con unha persoa, díxome, a bolsa non vale para nada para esta persoa. E foi como, carai, joder, nos estamos aí xerando cartos, non? E díxome, non, o que necesitamos é un sistema que este disposto a invertir 1 millón de euros en facer un centro de investigación en Galicia. Claro, entón... E despois, curiosamente, falamos, perdón por 2 casos de conversas que tivemos, falamos cun concelleiro dun concello, e dixeme, é fundamental registrar a sabiduría da nosa xente maior. E digo, hai xente que o está facendo, só tedes que contactar con ela, non? Entón, creo que nos ensayo non temos que ser, só somos unha pinga dentro de todo, non? Que temos que convencer a empresas, a institucións, de que aposten por esta xente. Nada máis, o sea, a todos, os que teñen os cartos, hai empresas que estou seguro que queren facer música, queren facer arte, queren facer medicina, que queren, quen non quere isto en Galicia, non? Entón, bueno, que este aí. Entón, facer ese chamamento, non, á xente e que nós imos tratar de poder conectar dentro do que poidamos. E remato con que Nuria, claro que me incomodaches. Por suposto. E para min é aprendizaxe. Sabes? Que fai falla.
Me incomoda, por suposto, eu non quero, sabedes que pasa? Que en Ensaya, cando soñamos, isto é un espazo de paz, de unión, de que nos una a visión de Galicia, non queremos conflictos, pero estamos no mundo que estamos. Entón, fai falla que aquí haya xente diversa, con pensamentos diversos. Fai falla, de verdade, grazas por falar, terás aquí palabras sempre que queiras. E a min, o primeiro que me incomodas, grazas por incomodarme. Vale, entón, de verdade, claro, pero o que teño claro é que me vai incomodar máis se en 10 anos non hai poesía en galego, sabes? E me vai incomodar máis se non hai todo isto que queredes facer. Entón, nada, que sigamos, que imos seguir con ese perdón e ese agradecemento e que penso que sí que podemos sentir a felicidade de saber que polo menos esas xuntanzas desos 60 euriños están cada ano impactando nunha vida, non? Pois este ano na banda deseñada, que teñamos cómic durante moitos anos en galego retratando a nosa identidade galega. Entón, bueno, rematamos cunha non sei, costume, que é que, por favor, facer unha foto de familia, non? Porque, bueno, nos gusta que todas esas persoas que estades doando, que estades aquí, non? A metade da sala é pinga e a outra metade xa en nada, non? O sea, isto, non sei se vos lo dixeron, bueno, a todo isto, non? Bueno, facer unha foto de familia con Bosco, porque temos claro que dentro de 20, 30 anos esa foto vai ter moitísimo máis valor por vos. Entón é algo que facemos a todas as pingas, pedirvos, bueno, esa fotiño que subades aquí para rematar e despois, bueno, que quededes aquí a felicitar, a apoiar, a contactar e tomar algo, pero bueno, rematamos con esta fotiño se queredes. Moitísimas grazas por todo, de verdade.